Bueno, bos días a todos e a todas. Dá comezo o pleno ordinario do Concello do 22/5/2017 co seguinte orde do día. En primeiro lugar, a aprobación dos borradores das actas das sesións ordinarias do 20/3/2017 e 7/4/2017. Algúnha intervención sobre esta cuestión? Se non hai ninguna intervención, danse por aprobadas por unanimidade e pasamos ao punto número 2, que é declaración institucional felicitando a Sociedade Deportiva Teucro polo seu ascenso á Liga Asobal que acordamos todos os grupos a proposta do Partido Popular. Di así, consonte co acordado cos grupos municipais do Concello, a Corporación de Pontevedra quere darlle os parabéns á Sociedade Deportiva Teucro en nome de todos os pontevedreses e pontevedresas orgullosos do éxito acadado polo equipo, xogadores, técnicos, directivos e xiareiros e xiareiras, co orgullo de que leven o nome de Pontevedra alí onde van e tamén co orgullo do seu espírito de superación, loita e deportividade. O balonmán é unha parte moi importante da historia do deporte pontevedrés e o Teucro xoga un papel fundamental nela dende que hai 72 anos botou a andar. Os seus éxitos foron e son os éxitos de Pontevedra. As súas dificultades e caídas non lle impediron seguir adiante e volverse a erguer. Amosárono unha vez máis ao regresar pola porta grande a Asobal. Garantiron o ascenso 2 partidos antes do final de Liga. Regresar pola porta grande a Asobal dende a División de Honra Prata, onde baixaron hai un ano. Entón comprometeros a regresar á máxima categoría e cumpriron. Compromiso e bo facer. Un exemplo para centos de rapaces do noso Concello que ven no Teucro un espello onde mirarse. Sen dúbida, a mellor forma de fomentar o deporte, o balonmán de base na cidade. Parabéns, Sociedade Deportiva Teucro. Pontevedra, 19 de maio de 2017. Ben, pasamos ao punto número 3. Dase por aprobada, non? Sí, están de acordo todos. O outorgamento da medalla do corpo a 2 axentes da Policía Local. Señor secretario, isto está dictaminado? Dictaminouse na Comisión de Réxime Interior, Participación Persoal e Xustiza deste mes, favorablemente por unanimidade dos presentes. Moitas grazas, señor secretario. Señora da Silva Méndez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Unha breve intervención solo para agradecer o traballo que día tras día fai a Policía Local velando pola seguridade dos pontevedreses, das pontevedresas e das persoas que nos visitan e tamén pois para trasladarlle, creo que vai haber unanimidade neste asunto, para trasladarlle o Concello de Carballo dende o Concello de Pontevedra, desde a Corporación de Pontevedra, o pésame polo falecemento do axente da Policía Local cando estaba traballando nun control de alcolemia, velando pola seguridade das persoas, así como a Policía Local. Era simplemente para que se lle traslade ao Concello de Carballo o pésame da Corporación de Pontevedra. Moitas grazas. O pésame é de toda a corporación. Por lo tanto, abrimos un turno de debate. Señor Moreira. Si non hai nadie que queira pedir a palabra. Señor Moreira, pido a palabra. Sí. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, moi bons días. Gracias, señor presidente. Simplemente queremos sumarnos a esa traslado de condolencias e ao mesmo tempo, falando do punto que nos toca, felicitar a estes membros da Policía Local por esta concesión destas medallas, felicitar o resto do corpo da Policía Local polo seu bo facer, polo seu traballo diario e por facernos sentir máis seguros día a día nesta cidade de Pontevedra. Por lo tanto, queremos trasladar no nome do Grupo Municipal do Partido Popular os nosos parabéns a eles e ás súas familias e tamén aos compañeiros. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Se non hai máis intervención, sométese o punto de votación. Votos en contra da proposta de outorgamento de medalla do corpo. Ningún. Abstencións. Ningún. Votos a favor. Apróbase por unanimidade da corporación. Punto número 4. Concesión do título de fillo predilecto deste Concello a título póstumo a don Sabino Torres Ferrer. Señor secretario, ten a palabra.
Sí, a devandita Comisión Informativa de Réxime Interior, Participación Persoal e Xustiza ditaminou favorablemente a proposta de acordo coa abstención da representante do Grupo Marea Pontevedra. Grazas, señor secretario. Señor Vara Torres, ten a... Moi bo día. Moitas grazas, señor alcalde. Esta proposta derívase dun acordo unánime da corporación por unha proposta do Grupo Ciudadanos para nomear a Sabino Torres Ferrer, fillo predilecto do Concello de Pontevedra. Temos que ter en conta a súa personalidade durante os seus 91 anos de vida, marcada polo compromiso coa cultura galega e con Pontevedra, pola paixón polos libros e pola súa cidade, desde moi novo, desde que era un rapaz, ata o final dos seus días, porque mantivo esa paixón e ese compromiso durante toda a vida. Desde que empezou a participar nos faladoiros da cidade, no Saboi e no Caravela, naquela Pontevedra gris, opresiva dos anos 40, en pleno franquismo, ao pé ao lado de persoeiros que participaran na vida cultural e política da Segunda República e que foran por iso represaliados, como Luciano del Río, e tamén as xeracións máis novas das que formaba parte el. Nesas marxes, nesa periferia do franquismo foi onde se foi formando a personalidade de Sabino Torres Ferrer e a súa participación en proxectos fundamentais para a historia desta cidade e do noso país, como aos proxectos xornalísticos. Desde xa os 19-20 anos participou na creación da revista Finisterre, despois en Ciudad ou Litoral, e máis tarde a súa chega, posiblemente máis trascendente á historia da cultura e das letras galegas, foi a creación da colección Benito Soto no ano 49, con Cuña Novas e Emilio Álvarez Negreira, o que podemos decir que é o primeiro proxecto editorial de fomento da literatura galega despois do ano 36, despois do inicio da dictadura franquista, e que permitiu poñer as bases dunha lenta e tímida recuperación da literatura galega xunto con outros proxectos que nacen máis tarde como Editorial Galaxia. Na súa faceta de editor hai que resaltar tamén, despois dunha paréntese moi longa, a creación en Madrid da colección de poesía tamén do selo editorial Hipocampo, Amigo, que publicou máis de 20 libros, unha parte deles en galego. Tamén hai que salientar a súa faceta como escritor, como poeta, como narrador, como ensaísta, cunha ampla obra poética en castelán e en galego, ou obras de narrativa e ensaio como A Casa das Columnas ou a Crónicas dun tempo escondido, as súas memorias publicadas, parte das súas memorias publicadas no ano 2014 pola editorial Galaxia. Tamén hai que salientar dentro desa militancia constante, permanente, durante toda a vida arredor da literatura galega, a súa participación en Madrid no Grupo Bilbao e tamén, moi recentemente, na posta de marcha, foi un dos artífices da posta en marcha en Madrid da revista Olga, é dicir, que mantivo ata o final da súa vida, xa non axenario, esa paixón, ese compromiso e esa implicación que trasladou e que fixo partícipe as xeracións máis novas. Tamén tivo unha relación intensa, longa e frutífera con Pontevedra e co Concello, na presencia e na ausencia, tamén na distancia, ou sempre que viña á cidade. Era un espallador, podíamos decir, de ideas, de proxectos, de iniciativas, que non deixou de pensar e de impulsar ata os últimos anos da súa vida, e tamén unha persoa que irradiaba valores, sentimentos, emocións de persoa emprendedora, de persoa dinamizadora, de persoa optimista, de persoa entusiasta, que transmitía a súa paixón e o seu orgullo por esta cidade, por este concello. Desde logo, levou sempre, podemos decir, a Pontevedra no corazón, e era un entusiasta e vitalista defensor desta cidade. Contra os agoreiros, contra os pesimistas, el sempre tiña unha mensaxe de optimismo e de vitalismo arredor de Pontevedra. Eu quero destacar tamén aquí, a parte da súa chega histórica e cultural, tamén o seu perfil humano, a súa vitalidade, os seus trazos de home soñador
e idealista, o seu humor, a súa elegancia ou a súa humanidade. Era unha persoa especial, unha persoa extraordinaria para todas aquelas persoas que tivemos a sorte de coñecelo, de compartir con el conversas e proxectos, e, polo tanto, unha desas persoas que deixa un valeiro cando desaparece, pero, sobre todo, que deixa unha inxente obra e unha inmensa herdanza, unha herdanza colectiva que temos a obriga de coidar, de transmitir para o futuro, e este recoñecemento co título de fillo predilecto, que ademais cadra co primeiro aniversario do seu pasamento, é un paso nese camiño de coidar e de transmitir ao seu legado a súa obra, que se complementará, ademais, co propio acto de concesión de entrega á súa familia do título con outra serie de actividades que se están preparando no mes de xuño. Eu creo que serán a xusta homenaxe que merece unha figura tan importante na historia de Pontevedra e na historia de Galiza como Sabino Torres Ferrer. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Bará. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Moitas grazas. Bo día a todos, especialmente aos compañeiros os que quero felicitar do Partido Socialista, que aí só unhas horas remataron o seu proceso de primarias. Foi unha lección de democracia e saiu adiante o apoio á aposta polo entendemento das forzas de esquerda, que esperamos que se confirme o vindeiro mes no Congreso do partido. Sobre a concesión do título de fillo predilecto a Sabino Torres Ferrer, quería decir o seguinte. O anterior recoñecemento, similar a este, daquela como fillo adoptivo, data de hai 18 anos e outorgouselle a Alexandre Bóveda Iglesias. Pode dicirse, por tanto, que o noso Concello non se prodiga distinguindo persoas relevantes. É un feito que a persoa escollida nesta ocasión era animosa, viva e inqueda, e tamén que era doado establecer con ela un bo, mesmo un boísimo trato, algúns dos que estamos aquí o tivemos. Pero son calidades que, por fortuna, adornan a milleiros de mulleres e de homes de Pontevedra aos que non por iso propoñemos para unha distinción destas características. Parece que debe pedirse algo máis. É un feito que o Pleno do Concello, en maio do ano pasado, acordou por unanimidade a incoación dun expediente destinado ao nomeamento do que estamos tratando agora. Expediente que desde a Alcaldía se deu orde de cursar en marzo deste ano e do que resultou a emisión do que se define como cumprida memoria con datos e antecedentes. Pois ben, para unha vida de case 92 anos, esa cumprida memoria asinada pola Concellaría de Patrimonio Histórico, redúcese a 48 liñas, unha por cada 2 anos, e parece que debía ofrecerse algo máis. O resultado final, en todo caso, lonxe de persuadir, leva a dubidar. Na memoria, como é lóxico, reflítese o destacado papel desta figura na Pontevedra gris e anódina da longa noite de Pedra. E aí salienta, impulsando con outros compañeiros, iniciativas culturais como a colección de poesía Benito Soto e máis distintas cabeceiras xornalísticas. Na memoria cítanse expresamente o tempo dese labor cultural entre 1948 e 1952, só 4 anos. Pero logo dase un gran chimpo temporal ata 1992, nada máis e nada menos que 41 anos, onde xa non se considera oportuno salientar nada. 4 décadas que o instructor despacha como unha longa paréntese. O caso é que por esa longa paréntese esvaran omisións de moita relevancia que fan desta memoria un documento decepcionante e incompleto. Do que non hai dúbida é de que o homenaxeado era unha persoa afable, franca e xovial, como se di na memoria, que exerceu as actividades profesionais ás que foi dedicándose e que entregou moito tempo da súa longa vida, como tamén se salienta na memoria, a partillar en cafés. De moitas mulleres e homes de Pontevedra pode dicirse iso mesmo. En todo caso, como desta memoria non vemos que se desprenda
cal é a inexcusable notoriedade que debe ser recoñecida, imos optar pola abstención. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nos queremos felicitar a súa familia por este nombramento que, sen dúbida alguna, precisamente porque non se prodigan estes nomeamentos, creo que adquiren todavía máis valor, non? Ser fillo predilecto de Pontevedra é toda unha honra da que poucas persoas poden presumir, non? As súas familias, e creo que, por tanto, a nós non nos queda máis que felicitar a súa familia, felicitar a figura de Sabino Torres por todo o que fixo, que está subliñado nesa proposta, e o único lamentar, non, que non se acadara a unanimidade nun tema que eu creo que, no fondo, todos estamos de acordo, pero creo que sería bo que se reflexara esa unanimidade. Por tanto, pido a Marea que reflexione, que reconsidere a súa votación para que quede reflexada na ata a unanimidade de toda a corporación. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señor Vara Torres, ten a palabra. Sí, para lamentar profundamente a intervención do representante da Marea e a incoherencia na que cae este grupo que apoiou no seu día, mediante o voto unánime da corporación, tamén da Marea, iniciar o expediente e conceder o título de fillo predilecto de Pontevedra a Sabino Torres Ferrer, e agora intenta, dunha maneira un tanto burda, afear e lixar a memoria de Sabino Torres cunha intervención que eu considero que é absolutamente insultante e ofensiva. En todo caso, aquí non estamos facendo a biografía oficial ou non oficial de Sabino Torres. Tempo haberá para que a fagan persoas estudosas da súa obra e da súa vida, que ten méritos abondísimos, como se reflicten na memoria, para recibir este título, porque non era só un conversador amable, unha persoa vitalista, ten unha obra de feitos, de obras literarias, de obras culturais, de compromiso con Pontevedra, de defensa de Pontevedra, que justifican amplamente a concesión deste título. Pero claro, polo ollo da agulla da Marea caben moi poucas personalidades para recibir un título como este. Moitas grazas, señor Bará. Señor Rei Núñez, ten a palabra. A esta altura non ten moito sentido sacar a relucir a historia na política e nos negocios da figura homenaxeada. En todo caso, insisto en que a memoria é cativa, decepcionante e incompleta, e a eso quizáis non lle resulte alleo o feito de que a Concellaría que asina segue ostentando un político que desde hai 8 meses reparte o seu tempo entre o Concello da capital da provincia e o Parlamento da capital de Galicia. Insisto en que de moitos homes e mulleres de Pontevedra se poden dicir o mesmo que se di nesta memoria da figura homenaxeada. En todo caso, como non vemos que se desprenda unha clara e inexcusable notoriedade, pois optamos por absternos, e simplemente quixera dicir que esta figura está a anos luz de Bóveda, pai do estatuto e mártir do fascismo, que en si constituíu coa súa vida a traxectoria dun exemplo único. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señor Bará, para rematar. Sí, simplemente para decir que a ruindade é o peor mal que hai na política, e que a ruindade está nas antípodas do que foi a personalidade que hoxe recoñecemos, e, polo tanto, que imos honrar con a aprobación deste expediente. Moitas grazas. Eu non insultei a ese señor que se senta nos bancos de enfronte. Sométese o asunto a votación. Votos en contra da proposta ningún, abstencións 2, votos a favor 23, apróbase por maioría da corporación. Pasamos a... Hai un asunto que entendemos ou entende a alcaldía que debe incluirse neste apartado, que sería un apartado 4 bis, que é un tema de tramitación
de solicitude ao Ministerio de Fomento de transferencia de titularidade ao Concello de Pontevedra do tramo da carretera PO12, acceso oeste a Pontevedra, comprendido entre o enlace Mollabao e a Avenida de Marín, e que debido a esa petición do Ministerio de Fomento de solicitude de cesión para tramitar o proxecto de unión do itinerario peonil entre Pontevedra e Marín, pois traemos a pleno, isto foi comentado na Xunta de Portavoces e coa condición de que se estuvera o expediente completo se traía, e, polo tanto, eu propoño que se trate neste punto, se non hai ningún inconveniente. Nada máis. Algún inconveniente? Entón, sométese logo a votación. Ten a palabra o señor... Sí, se entende que sí, non? Señor Mosquera. Grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Ben, a cuestión que estamos a falar ten a súa orixe no proxecto solicitado por este Concello ao Ministerio, fora exactamente a ministra de Fomento, pero despois pasou polas súas características a costas, a Mapama, de completar ou de prolongar o paseo marítimo, como se quere chamar, que existe agora hasta Malvar, hasta que se chama a Glorieta de Malvar, continualo todo posible, co obxectivo de chegar a Marín. Ben, o Ministerio de Costas fixo o seu proxecto e someteu-no a informe de distintas administracións, incluído o Concello de Pontevedra, e tamén do Ministerio de Fomento, porque era quen é titular do que se chama PO12, o sea, o tramo entre a Glorieta de Malvar e máis o nó de Mollabao. A partir de aí chamase PO11. Ben, aí hai unha dificultade que é no primer tramo de un medio kilómetro, máis ou menos, sobre un total hasta o nó de 1,25 km, hai un primer tramo no que polo lado do mar, polo lado da ría, vai a canle de navegación, co cual é imposible voalo, porque se voa habría que variar a canle, o sea, entraríamos nunha situación administrativa na que probablemente nin 10 anos estaría o asunto resolto. E, por outro lado, como a estrada é de doble carril, así que ten catalogado o Ministerio de Fomento, pois as súas normas internas non permiten eliminar un carril, co cual non collería o paseo, co cual estaríamos nunha situación de bloque absoluto. Ben, entre as tres administracións, o sea, o Costas, o Ministerio de Fomento e o Concello, pois chegamos á solución que hoxe, digamos, se dá o paso para efectivizar. A solución é que tal como hasta a Glorieta de Malvar, o que era PO12, ou hasta desde Manuel del Palacio, hasta a Glorieta de Malvar, xa está cedido ao Concello, pois que ese tramo, que xa digo son uns 500 metros, que están reflectidos no expediente, do que se trata, está acotado e dibuixado, pois o Concello lle pida a transferencia ao Ministerio de Fomento, e unha vez que sea municipal, pois xa esa limitación interna do Ministerio de Fomento desaparece e o Concello deixaría, cedería, poñería a disposición de Costas para facer a senda e, posteriormente, como o sostenimento da senda vai ser responsabilidade municipal, pois pasaría a ser responsable, estaría resolto o asunto. Ben, dicir que o dibuixo, a amplitude, a magnitude da zona a transferir foi dibuixada polo Ministerio de Fomento, o sea, foi acordada e dibuixada polo Ministerio de Fomento, co cual, digamos que a tramitación a partir de agora non debería ter especial problema, incluso podría ser bastante rápida, cual quedaría despexado, é a única, digamos, atranco que coñecemos para poder licitar as obras e, canto antes, ampliar o paseo hasta Marín, que creo que
unha demanda de amplios sectores e que humanizaría, digamos, ese término que se puxo de moda, non? Digamos, faría moito máis amável e moito máis fácil para os mobilidades peonil e ciclista pois poder circular por aí, que agora sabemos que é francamente duro, bueno, tan duro como que está prohibido e que incluso xa nos están dado máis dun disgusto en forma de accidentes, atropelos, tanto de peóns como de ciclistas. A autovía ten a sección que ten, o sea, é moi estricta, bueno, que era autovía, é moi estricta, moi dificilmente dá para peóns ou ciclistas, e con este paseo lograríamos ese obxectivo. Este paso é imprescindible porque senón teríamos, digamos, unha situación administrativa de bloqueo que impediría facer a senda nese tramo, co cual o resto da senda, aparte de ser de características máis fluxas, que agardemos que no futuro se supere, pois non tería moito sentido. Por iso, disculpas por vir por este procedimento, pero para ganar tempo, para ganar un mes, para que o Ministerio de Fomento poida tramitalo internamente, que isto ten que ir ao Consello de Ministros ou no seu defecto a unha resolución do Ministro, o sea que ten ainda os seus trámites, e ganar o máis tempo posible. Moitas grazas, señor Mosquera. Señora Moreira, ten a palabra. Bos días, moitas grazas. Esta comunicación nos foi notificada o pasado venres ás 14:30. Para nós non son formas, non nos dan tempo a estudar os informes, por iso comunicamos a nosa abstención. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Iván Puentes, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Nos, enlazando co último que dicía o Grupo Municipal de Marea Pontevedra, a verdade é que non entendemos tampouco a urxencia coa que se trae o asunto ao pleno, porque levamos máis dun ano e medio, ou un ano e medio aproximadamente, falando deste asunto, e, non creo que un mes sexa unha demora absolutamente, irrenunciable para poder efectivamente estudiar o asunto con algo de detemento, non? Nos, ao final, o tema xa non é que veña formalmente por trámite de urxencia, porque se tivese que incluir despois de que estivese elaborada a orde do día do pleno, sino que, ademais, é realmente urxente o tempo que tivemos para ler os informes. Nos, concretamente, tomando café casi antes de entrar no pleno, limos os informes e vimos a documentación que se aportaba. En todo caso, nos non estamos en contra de que, obviamente, se poda calmar o tráfico nesa zona, de que se poda gañar espazo peonil e espazo ciclista, aínda que sí é certo, e o Partido Socialista ten presentado xa públicamente unha preferencia, que era ese treito peonil e esa mobilidade peonil e ciclista hacia Marín, facela aproveitando a estrada bella, a estrada autonómica, pero, en todo caso, insisto, todo o que sexa mellorar a condición na que está a chamada autovía a día de hoxe, a nós non nos parece mal, pero, evidentemente, non podemos votar a favor cando vimos isto a presa e correndo e cando descoñecemos polo miúdo o proxecto que se pretende executar na zona, máis que algúns anteproxectos e algunhas ideas que nos transmitiron que non nos parece mal, pero non podemos facer un voto a favor en estas condicións porque sería unha confianza cega no Ministerio de Fomento e no Goberno Municipal. Entón, para non impedilo, o que imos facer é absternos, pero pedíndolles que no futuro, temas como estes que obxectivamente non son de extraordinaria urxencia, insisto, despois de que levemos un ano e medio con esta obra a voltas, como mínimo, pois se podan tramitar de outro xeito e dándolle tempo aos grupos municipais a poder estudar os asuntos con algo de detemento. Moitas grazas, señor Iván Puentes. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. A forma de traer este expediente é un exemplo máis das trapalladas que fai este goberno, como funciona, e a corroboración da descoordinación que vostede mesmo, señor Fernández Loire, recoñeceu cando volveu a repartir os cargos entre un goberno que nin funcionaba nin vai a funcionar porque cambien as responsabilidades. Este é un exemplo claro que define moi ben como traballa este goberno a tropicóns. En todo caso, este proxecto
quero recordar que se presentou aquí pola propia ministra de Medio Ambiente e pola entón ministra de Fomento, e daquela me acordo que decía algún concelleiro do BNG que decía, bueno, esperemos que isto non sexa unha promesa electoral, porque estamos en eleccións, e creo que hoxe aquí estamos cunha proposta do Goberno na que piden que se ceda un tramo da P11 e di a resolución, coa finalidade de poder desenvolver o proxecto para a unión do itinerario pioneiro entre Pontevedra e Marín que se tramita polo Ministerio de Agricultura e Pesca, Alimentación e Medio Ambiente. Por lo tanto, queda corroborado que isto non era unha promesa electoral, sen máis, senón que unha promesa, un cumprimento dun compromiso, valga a redundancia, feito en campaña electoral das municipais, pero que hoxe en día vostedes están recoñecendo que se vai a cumplir e vostedes están colaborando con el, o cual eu agradezo. Con isto, creo que o tempo, pouco a pouco, vai poñendo a cada quen e as cousas no seu lugar. Por lo tanto, eu non me olvido daquelas palabras daquel concelleiro, pero a ese concelleiro quero dicir que hoxe está recoñecendo que os compromisos do Partido Popular con Pontevedra se cumplen. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señor Mosqueira Lorenzo, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. A ver, vamos por partes. En canto ao proxecto, é único. O proxecto foi exposto en febreiro deste ano, no ano pasado, nin de hai 2 anos, nin hai 3 anos, polo Ministerio de Agricultura e Pesca, non Alimentación e Medio Ambiente, non o MAPAMA. Ben, non hai outro proxecto. Ese proxecto estuvo exposto ao público, foi coñecido por todos os grupos e demais. Nese proxecto aparecía que no tramo que discutimos, que é o obxecto desta cesión, pois o paseo iba polo carril externo na dirección Marín dos 4 que ten e demais. Ben, non hai ningún proxecto novo. A cuestión é, desatascamos, que ven hoxe aquí é, desatascamos ese proxecto pidíndolle, como nos pide tanto Costas como o Ministerio de Fomento, vía cedelo ao Concello ou non. Isto que ven aquí, non hai máis, non estamos discutindo se o proxecto se modifica ou non se modifica ou en novo proxecto. Por lo tanto, creo que a parte foi anunciado na xunta de portavoces. O sea, creo que é clariño, non é un expediente que necesite días e días de estudo, senón é esa decisión, non hai moito máis. Con respecto a que isto é unha atrapallada de tramitación, mire, comunicaron ao noso enxeñeiro e o informe do enxeñeiro é do 18 de maio. O 18 de maio creo que non foi 2 anos, nin hai 3. Acaba o expediente de información pública, hai unha alegación e informe de administracións, hai un informe do Ministerio de Fomento en que di que coas súas normas internas non pode acceder a eso. E busca esta solución e nos pide que fagamos esta solución. Non hai máis. Non sei onde están esas trapalladas, nin esos calificativos que acaba de soltar o señor Moreira, que malamente son intelixíveis. E con respecto da campaña electoral e dos compromisos, nos levamos hai moitos anos, sabe usted, peleando para sacar este paseo adiante. Reconocerá que non foi nada elegante que en campaña electoral veña unha ministra a anunciar o que tiña que anunciar o que o Concello lle demandara. Non é? E claro, antecedentes temos uns poucos. Xa vimos fotos ali destas diante de Facenda dicindo que iba a ser un parador. Xa temos visto unhas cuantas desas. Bueno, incluso temos visto pois como era aquela estación intermodal que bombeaba o río, temos visto uns cuantos. Entón, bueno, a nós o que nos preocupaba é dicir, hombre, non será un máis, porque entón seguro que estamos perdidos. A tramitación iba ben, pero o anuncio deixounos un tanto preocupados. Prenderá usted, elegante, non foi, e incluso van ustedes a falar deso cando teñen o gatillo fácil, cando en campaña electoral se fai algo, outras forzas políticas fai algo para denuncialo a xunta electoral e cousas dese tipo, cousa que nós non fixemos por certo. Ben, eu creo que o asunto está suficientemente aclarado. Trátase de, si queremos axilizar ao máximo, digamos, o que temos a esperanza de que o Ministerio de
non o Mapama, vamos, Costas, o Mapama e o Ministerio de Fomento así o fagan, e se temos o compromiso que van a intentar facer, agardemos que poidan, non? Porque querer parece, vamos, o que nos consta que sí, por parte desta administración, pois non parar, digamos, ou colaborar con este trámite que hoxe traemos ao pleno, colaborar en que ese paseo pois vaya adiante o antes posible, porque ainda aí quedan uns cuantos trámites, Se en cada un dicimos, que non importa un mes, claro, e se en cada trámite non importa un mes, non importa outro no seguinte, pois igual todos calvos cando se logre. Todos sabemos como é a administración, as normas das que se dotou, algunhas bastante disparatadas, pero que están aí, e hai que facer o seguinte trámite, o seguinte, se en cada un retrasamos un mes, dous, ou 3 ou 4 ou 5, pois se nos iría moitísimo. Entón, por parte desta administración ou por parte deste goberno, intentamos cumplir, digamos, axilizar ao máximo para que sexa unha realidade o antes posible. Grazas, señor Mosquera. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias y buenos días. Creo que soy la única que trabaja el fin de semana. No será Ciudadanos quien frene este proyecto. Además, todos conocemos la opinión de los vecinos, con lo cual anunciamos nuestro voto a favor. Pois moitas grazas. Sometemos entón o asunto a votación. Votos en contra desta solicitude de cesión. Ningún. Abstencións. 5 votos a favor. O resto. Vamos a contar. 25, sí, 20, sí. Se non falta nadie. 20, sí. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para potenciar o turismo relixioso en Pontevedra coa aparición da Virxen como referencia. Señor secretario, ten a palabra. Dalle para diante. Ai, que me equivoquei, dalle outra vez. Xa está. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas deste mes ditaminou desfavorablemente esta proposición cos votos en contra dos grupos do BNG e Marea Pontevedra e a favor dos grupos Popular e Mixto, Ciudadanos. Grazas, señor secretario. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días a todos. Estamos aquí para debatir un problema del foro económico. Como ustedes saben, el secretario puso este tema en la Comisión de Economía y Facenda que presido porque es un tema de promoción económica. El ámbito religioso debe ser algo privado e íntimo y no me parece el pleno del Concello el lugar adecuado para su desarrollo y exposición. En la Comisión de Economía y Facenda, el BNG expuso su contrariedad al texto, ya que lo consideraba demasiado religioso. Como usted sabe, señora Gulías, la invité a proponer cualquier otra enmienda para que el texto saliera adelante, que no hay ninguna intención de sacarla. Es lo que creo que tienen ustedes pensado. Y me parece que no lo analizan por la parte económica, no. Lo que hacen es hacer una utilización religiosa del mismo, demostrando una vez más que el BNG es un partido acomplejado, retrógrado, en el que todo lo que suena católico se convierte inmediatamente en el enemigo. Por su parte, el Grupo Marea nos concedió la incertidumbre y se negó a adelantar sus argumentos para votar en contra y estoy deseando escucharlos. Señora Gulías, que un texto vaya a la palabra católico, le dé repelús oír Virgen María, usted nos lo podía haber dicho. Hubiésemos reescrito la moción para que saliera adelante. Su ceguera política le impide ver la importancia de la moción. Pero, como decía, es un tema puramente económico. Tenemos una ciudad preciosa. Tenemos que darla a conocer. Todo el que viene a Pontevedra se enamora de la ciudad y acaba volviendo. Tenemos que dar argumentos a las personas para acudir a Pontevedra, porque el objetivo de esta moción es llenar los hoteles, es llenar los restaurantes, es que el comercio y las calles de nuestra ciudad se llenen todavía con más gente, que la gente gaste, que se consuma y que contribuya al enriquecimiento de los pontevedreses. El turismo religioso no es nada desdeñable, supone el 2% del PIB, que es una barbaridad. Eso es muchísimo, es una quinta parte del turismo total. Y Pontevedra cuenta con una ventaja competitiva de primer orden sobre las demás ciudades. Aprovechémosla.
Tenemos oportunidades inmejorables para potenciar el camino portugués, cuyo presidente, por cierto, acogió con entusiasmo esta moción. Podríamos poner a Pontevedra en el centro del camino portugués como lugar de parada obligatoria. Podríamos asimismo captar un gran número de personas que se acercan a Santiago para que vinieran a conocernos. Señor Agulías, solo un dato. El año pasado el camino portugués, y todos coincidimos en que es un promotor importante del turismo en nuestra ciudad, atrajo a Pontevedra a 55.000 personas según las estimaciones. A Fátima este año van 8 millones de personas. Y créanme, Pontevedra es muchísimo más bonito que Fátima, inmensamente más bonito. Con que solo pernoctasen aquí el 5% de los que van a Fátima, habría que construir varios hoteles en la ciudad. Por cierto, ¿cuántos hoteles calcula usted que se van a construir con su proyecto estrella, con la creación del parque de autocaravanas? Se lo digo yo, ninguna. Es más, ¿cuántas habitaciones de hotel se van a crear con el parque de autocaravanas en Pontevedra? ¿Cuántas se van a ocupar? Se lo digo yo, ninguna. Piensen las cosas, no piensen esta moción como algo religioso, es económico. Ayudará sin duda a que la economía de nuestra ciudad mejore. Dará a conocer el nombre de Pontevedra por el mundo y es una oportunidad. Aprovéchenla. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez Artime. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. Al margen del afán evangelizador que parece haber en su exposición de motivos, nos resulta también un poco pretenciosa. Las comparaciones son odiosas, pero el santuario de Czestochowa, que está en Polonia, dispone de un espectacular monasterio santuario que cubre un área de 5 hectáreas. El santuario de Fátima, también de enormes dimensiones, está formado por varias basílicas, capillas y grandes explanadas. El santuario de las apariciones en Pontevedra es lo que es. Como comprenderán, estos centros de peregrinación gigantescos de valor artístico y arquitectónico incalculable que ustedes mencionan reiteradamente no surgen de una iniciativa municipal. La derecha española a la que ustedes representan siempre ha mantenido excelentes relaciones con la Iglesia. Nosotros les animamos a que utilicen estos contactos para impulsar la iniciativa que proponen. Es la propia Iglesia, desde sus correspondientes estamentos, la primera que debe trabajar para que Pontevedra destaque como centro de peregrinaciones, divulgando puntos de interés como el Santuario de las Apariciones entre sus fieles. Dicho esto, en Ciudadanos nunca nos vamos a oponer a ninguna iniciativa que intente generar riqueza en la ciudad. Somos conscientes del potencial de Pontevedra como destino capaz de atraer a visitantes de distinta índole y de la necesidad de dar a conocer todos nuestros recursos turísticos, sean de la tipología que sean. Y al margen de cómo está redactada la moción, apoyaremos la iniciativa por su carácter económico. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Bueno, en primeiro lugar, o noso máximo respeto polas crenzas religiosas dos demais, por todas as crenzas religiosas, dunha maneira especial polas maioritarias no noso país e na nosa cidade, que supoño que son as que profesa o compañeiro de corporación que acaba de defender esta iniciativa. Tamén a nosa máxima simpatía coa liña que segue o Papa Francisco e, por suposto, a máxima simpatía e mesmo admiración polo pensamento de teólogos como Hans Kuhn, como Juan José Tamayo, como Andrés Torres Queiruga. O respeto, a simpatía e mesmo a admiración é o que agora nos impide sucumbir á tentación do sarcasmo ante esta proposta. Porén, o que o noso respeto non vai facer é que votemos a favor ou nos absteñamos. Non procede nun órgano de representación popular como este invocar suposicións non feitos reais, nadas da fe religiosa que pode abrazar unha parte da sociedade, mesmo unha parte desa corporación. Marea Pontevedra vota en contra de potenciar o turismo religioso en Pontevedra e máis e aínda se pretende facer invocando a aparición da Virxe como referencia. Moitas grazas, señor Rey. Señor Puentes Rivera, ten a palabra. Bueno, moitas gracias. Eu iba, ao fío da moción, iba a decir que intentar fixar a posición política do meu grupo con respecto a esta moción era a penitencia que o portavoz municipal me fai pasar polo resultado das primarias do Partido Socialista donte, pero, en fin. Eu creo que partindo, e xa falando seriamente, non? Partindo
da exposición de motivos coincido coa portavoz de Ciudadanos en que, en fin, é un tanto exagerada como mínimo, non? Porque, claro, decirse que Pontevedra é un dos 3 destinos marianos de peregrinación máis importantes do mundo xunto con Fátima e Lourdes, un tanto, eu nunca vin pola Rúa Real mareas de xente subindo de rodillas, en fin, cara ou polas 5 calles, camiño do santuario das aparicións, non? Non sei se John Fitzgerald Kennedy só conocía Pontevedra pola aparición da Virxe, pero, en todo caso, creo que está un tanto exagerada esta exposición de motivos, non? Sobre todo cando, efectivamente, se recoñece nun dos últimos parágrafos que existe un descoñecemento xeral non só no mundo, sino tamén na propia cidade e comunidade das supostas aparicións da Virxe ante Sor Lucía e do Neno Xesús na nosa cidade. Polo tanto, centrándonos no aspecto puramente económico, e partindo, por suposto, do respeto ás crenzas que todos podamos profesar, bueno, primeiro, entendemos que non existe neste momento un potencial mariano de Pontevedra, non sei se chamarlle así tampouco, pero en todo caso non existe un potencial mariano de Pontevedra para vendelo como un dos principios, en fin, vertebradores do turismo e da atracción de visitantes á nosa cidade. Por algo que tamén se dicía antes, non? Quero dicir, claro, comparar un destino cunhas dimensións absolutas con monumentos religiosos de, en fin, de primeira, de segunda ou terceira índole, pero en todo caso monumentos religiosos que atraen a visitantes máis aló de que ali fora o lugar no que apareceu a Virxe, comparalo co Santuario das Aparicións e coas dimensións que este fenómeno poda ter en Pontevedra tamén me parece exagerado, non? E, ademais, creo que estas iniciativas nunca parten, efectivamente, dun concello, non? Quero dicir, non creo que un día a Cámara Municipal de Fátima decidise vamos a potenciar aquí que apareceu a Virxe, entón vamos a construir aquí un recurso turístico para que veñan milleiros de persoas. Bueno, pois, primeiro, houve ali tres pastores que dixeron que se lles apareceu a Virxe, a Iglesia aproveitou ese fenómeno, fixo unha basílica, montou ali unha serie de cuestións en torno a esta aparición e a xente empezou a ir, e a partir de aí sí que un pode, como se aproveita o Camiño de Santiago a día de hoxe, aproveitalo como recurso turístico, non? Pero claro, eu non lle vou pedir ao Concello de Pontevedra que construa unha nova basílica en Pontevedra, nin que faga, en fin, ningún tipo de investimento astronómico en torno a isto, tampouco se me ocurren moitas esplanadas, máis aló dos terreos de Ence nos que poder ubicar unha instalación deste tipo, e, polo tanto, en fin, creo que se a Igrexa, que a quen lle compete, decide empezar a promocionar isto, e, bueno, e vemos que hai mareas de xente, pois a cidade poderá beneficiarse, evidentemente, deses recursos turísticos, ou que nas visitas guiadas que un poda facer pola cidade, pois os guías que irán contar que ali Sor Lucía tivo estas aparicións e demais, bueno, pois tampouco estaría demais. En todo caso, pareceme unha proposta que está fora da realidade, que a promoción turística da cidade ten que ir por outras vías, que efectivamente a moción tal como está redactada é confesional e independentemente das crenzas individuais que cada un podamos ter, a acción deste Concello ten que ser aconfesional, como di a Constitución, e, polo tanto, bueno, crendo que esa promoción turística da cidade ten que respostar a un plan integral, a multitude de recursos que se integren, e non a que un día aprobemos aquí que ten que ser pola aparición da Virxe, e outro día, con respecto a outra cuestión, nos imos votar en contra da moción. Moitas grazas, señor Iván Puente. Señora Gulías, ten a palabra. Bueno, moi bo día a todos e a todas. É un tema difícil, non para min, para argumentar, e vaya por diante tamén o respeto deste grupo a todas as creencias e confesións. Fíxese, nestes 2 anos que eu estou de concelleira, de promoción da cidade, pois estiven en Zaragoza, en Iruña, en Xixón, en Pequín, en Sensen, e acabo de chegar de Valencia, para falarmos un pouquiño da cidade, do modelo, da potencialidade que ten Pontevedra como destino. Eu teñolle que recoñecer con toda a humildade do mundo que seguramente hai cousas nas que podo mellorar e estou en camiño diso e agardo, porque así tamén nos fan chegar cada día máis convites, pois poder facelo ao longo destes 2 anos que quedan, non? Tamén lle teño que recoñecer que falar de Pontevedra nun destino internacional como Pequín pois dá certa vertixe, pero tamén lle digo que as experiencias e o feedback que recibimos é bastante grato. Neste Concello, aparte disto, aproveitase
calquera argumentación ou calquera proposta que teña que ver con atraer xente á cidade e desestacionalizar o turismo. Solamente pedimos un requisito, que sexa mínimamente seria e que sexa mínimamente razonable. Desde fai tempo apostamos por promocionar Pontevedra como un modelo e como un exemplo de calidade urbana a nivel internacional. E non nos vai de todo mal. Fíxese, as cifras de ocupación hoteleira crecen, acadando xa cifras similares ás que había na cidade no 2008, batimos ano tras ano récords de visitantes, a prensa internacional fala de nós e mesmo eu creo que todos e todas coincidimos que salir nunha reportaxe da televisión pública francesa non hai cartos que o paguen, vale? Na mellor dos casos é unha cifra moi alta e na maioría deles pois é impagable aparecer na televisión francesa ou en Nova York ao lado de exalcaldes como Bloomberg ou outras figuras destas características. Pero, claro, é que vostede presenta unha proposta na que dá moi pouquiños argumentos máis alá das referencias católicas, non? Máis alá del Niño Jesús, de la JFK Connection, de la Virgen María e demais cuestións, non? Fíxese, nos falaremos con calquera que trai unha proposta seria sempre que se dé un dato económico de peso, porque os seus cálculos son similares ou semellan os de un dos tres, non? Un autobús cheo de turistas a 10 euros el turista dá un total de... E non é así. Vostede o único dato que pon de referencia na moción é o do PIB, verdade? Está ben citarmos as fontes cando falamos de datos económicos. Ese dato é un dato da Conferencia Episcopal Española, encargado en Europa Presale, encargado a consultora KPMG e basea esta cifra que vostede dá as celebracións, as fiestas religiosas e os lugares inmuebles de interés religioso, vale? Quero dicir, cando vostede menciona esta moción non fai ningunha referencia aos riscos que supón que Pontevedra se convirta nunha cidade chea de autobuses nas que van e entran e non deixan ningún solo peso á cidade. Vostede quere cambiar unha cidade amável por unha cidade intransitável. E permítame dicirlle que cando usted valore os documentos da UNESCO sobre a sostibilidade de turismo, cando vostede valore as cuestións un pouquiño serias, non teremos ningún problema en seguir falando deste tipo de iniciativas, pero insisto, dende unha perspectiva razonável e seria. Mire, digolle outra cousa, eu sei que poden facer este tipo de propostas, porque en algunha temos coincidido. Recordo cando trouxeron a proposta sobre o roteiro do Pai Sarmiento, que atoparon a unanimidade, pero era porque a proposta era un pelín máis seria e non facía as referencias a todo isto que lle dicía. E mire, o goberno local non está aquí para reescribirlle as mocións. Podemos facer algunha aportación, pero no caso da súa moción sería unha reescritura da moción, porque non deixa vostede títere con cabeza. Polo tanto, estamos aquí para seguir traballando polo turismo, sin apelidos e sin categorías, a falarmos con todo o mundo e non para resolverlle os seus problemas cos misterios marianos. Moitas grazas, señora Gulías. Señor Rafael Domínguez, ten a palabra. Bueno, muchas gracias. Señora Gulías, más le vale a los pontevedreses que estuviesen más por Pontevedra y no viajando tanto por ahí. Bueno, vamos a intentar dar más argumentos y para ello, si me lo permiten, voy a irme a la antigua Grecia. Abro comillas. Una zorra viene de cazar todo el día y siente mucha sed. En lo alto de un árbol ve unas uvas y piensa, esas uvas calmarían mi sed. Salta una y otra vez sin conseguirlas, así que se va mientras musita. No las quiero que están verdes. Bueno, se atribuye a Esopo esta fábula del zorro y las uvas, pero fueron contadas posteriormente por Babrio, La Fontaine y Félix María de Samaniego. Como en la fábula, el zorro, al igual que Lores, acaba repudiando aquello que no puede tener y lo desdeña. Le puede el orgullo. El zorro de Lores prefiere pasar sed que aceptar que las uvas están buenas y se va creyéndose su propia mentira. No las quiero que están verdes. Ustedes, como el zorro, no quieren esta moción, aun sabiendo que es buena, aun sabiendo que suma, aun sabiendo que puede generar dinero y actividad económica, pero como toca un tema religioso, prefieren decir que no les interesa.
cuando lo que esconden es un movimiento anticatólico. El problema es que el que va a pasar hambre no es el zorro de Lores. Lores, por su obcecación antirreligiosa, obliga a todos los comerciantes de Pontevedra a no llenar más sus hoteles, sus restaurantes o vender sus productos. El zorro de Lores no las quiere que están verdes, pero los hosteleros probablemente las quieran. Por otro lado, y es que a veces confundo su incapacidad con su incompetencia, solo recordarles a mis colegas del BNG y de Marea que Santiago, el que da el nombre a Santiago de Compostela, era un apóstol de Jesús. Yo no sé si ustedes lo saben cada vez que votan a favor de la promoción del Camino de Santiago. Cada vez que hacen ustedes y votan alguna promoción del Camino de Santiago, están apoyando el camino religioso. Es por si no se acordaban. De hecho, el alcalde de Santiago, al que el Grupo Marea tanto admira, porque muchas veces dicta sus decisiones como los presupuestos, se ha implicado de forma notable en la difusión de que el apóstol está enterrado allí, en la creencia de que la difusión de que el Camino de Santiago es importante, y nadie duda de la importancia del Camino en Santiago. Claro que esto no va a ser de un día para otro Fátima, claro que esto no va a ser de un día para otro Czestochowa, pero si puede sumar un poco al turismo, atrayendo a más gente a conocer Pontevedra, sería buenísimo. Tenemos una ciudad preciosa, una ciudad maravillosa, y cuanta más gente la conozca, mejor. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Se non hai máis intervencións, señora Gulías, brevemente. Señor Domínguez, Ave María Purísima. Señor Domínguez, bueno, sin pecado concebido. No, bueno, para contestar una cosa más. Como ustedes saben, hay varias clasificaciones de turismo y una que es la más importante, aunque hay varias clasificaciones, es la del turismo económico, que divide al turista según el gasto que deja en la ciudad. Por ejemplo, el grupo 6, que es el que más dinero gasta, es el que genera un gasto de más de 450 euros por persona y día. Y ese es fundamentalmente el turismo económico, pero en Pontevedra con Lores al frente eso sería un milagro. El turismo religioso se coloca entre los grupos 3 y 4 y deja un entorno de 150 euros por persona y día. No es 450, pero está bien. ¿Quiere que le diga a qué grupo pertenece el turismo de autocaravana, señora Gulías? Grupo 1. No, yo no creo que sea una paletada. Todo lo que suma está bien, pero es el que gasta menos dinero en la ciudad por habitante. Menos de 50 euros al día, porque entre otras cosas, la mayoría de las veces no duerme en hotel, porque duerme en la autocaravana, y porque otras veces no come fuera, porque come en la autocaravana. Bien, yo creo que usted cobra una dedicación exclusiva y, entre otras cosas, se dedica a pintar las calles con tiza. Pero la concejala Gulías no es culpable de su incompetencia. La culpa es de Lores por traer a una persona de Forcarei a dirigir la promoción económica de Pontevedra. La concejala Gulías, Pontevedra es muy distinto a Forcarei. Aquí hay que trabajar, aquí hay que estudiar las propuestas, aquí hay que hacer las cosas con seriedad. Está usted demostrando que Pontevedra le queda grande. Vuelva a esa preciosa tierra, que es Forcarei, y deja de estropear los misterios de Pontevedra, que son maravillosos, y la ciudad de Pontevedra. Muchas gracias. Alcaldesa, todo meu respeto a alcaldesa de Forcarei. Dije que es una ciudad preciosa, es más. Muchas gracias. Eu creo que non há lugar a máis contestacións. Por lo tanto, sométese o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. Por aquí hai 12. 3, 15, 2, 17, abstencións, ningunha, votos a favor, 8, rexeítase por maioría da corporación. Pasamos ao punto número 6, ratificación da súa inclusión de urxencia e aprobación da proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación ás medianeras situadas na parte traseira da Igrexa da Peregrina. O señor secretario non ten nada que decir. Temos que decir os grupos municipais se aceptamos a urxencia. Non hai ningún problema, por lo tanto, ten a palabra o señor Agustín Fernández. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Efectivamente, foi unha dura penitencia, sí. Bueno, un dos obxectivos nos que penso que estamos todos de acordo é na necesidade de potenciar a Pontevedra como destino turístico.
Pode que non coincidamos nas estrategias, pero sí no obxectivo. E este obxectivo pasa tamén, sen dúbida, por cuidar os detalles. Unha das zonas máis visitadas, sen dúbida, é o santuario da Praza e a Praza da Peregrina por razóns obvias. Paso obrigado do Camiño de Santiago, atópase unha das construcións máis señeiras da nosa cidade e, ademais, é un espacio céntrico atravesado por miles de pontevedreses e pontevedresas todos os días. Non vou estenderme moito porque o problema das medianeiras situadas na parte traseira da Igrexa da Peregrina é de sobras coñecido e estamos seguros tamén en que todos coincidimos en que é necesario darlle unha solución axeitada e a ser posible canto antes. Houbo xa varios intentos, o máis serio deles foi o levado a cabo polos socialistas a través de Teresa Casal, pero uns trámites administrativos demasiado longos e farragosos e unha crise económica paralizaron o asunto no seu momento. Agora, alguén intenta poñer en circulación unha idea que máis que idea unha ocurrencia consistente en facer murais. E isto é un tema que hai que tratarlo con moita máis seriedade e a ser posible con moito máis consenso. Nós queremos que é o momento de retomar o tema. O feísmo que supoñen esas medianeiras non axuda a posicionar a cidade. Sería, sen dúbida, unha das obras deste mandato se se chegan a facer e se conseguimos entre todos eliminar ese borrón dende o punto de vista estético. E é un momento de recuperar un proxecto que supuxo no seu momento ou que generou un amplio consenso, un proxecto froito dun concurso de ideas moi concurrido e aprobado por un xurado de amplio espectro, incluindo ademais un acordo coas comunidades de propietarios. Non podemos ademais desaproveitar a oportunidade que se nos presenta de ter unha administración provincial moito máis receptiva aos intereses municipais. Certo que nestes 2 anos aínda non vimos ningún fruito desa receptividade, pero non hai que perder a esperanza de que o vicepresidente sexa capaz de conseguir algo da esa institución. Máxime, ademais, cando un dos obxectivos estratégicos diseñados e definidos pola propia Diputación é a potenciación turística da cidade. De verdade que creemos que non hai moito máis tempo que perder. No seu momento esta obra foi paralizada por cuestións económicas, pero agora é o momento de retomala e utilizar, ademais, a alcaldía para estas cousas que, sin dúda, benefician a cidade e nas que, evidentemente, encontrarán o apoio do Partido Socialista. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández González. Señora Moreira, ten a palabra. Grazas. Falan de facer un mural nas medianeiras na parte traseira da Igrexa da Peregrina e a proposta do Goberno non vai ser máis que un lavado de cara. Un mural exposto ao aire libre e nas condicións climatolóxicas propias de Galicia augúranlle unha corta vida. Entón, que preferible, rehabilitar ou intervenir artísticamente? O máis lóxico sería facer unha rehabilitación e para iso xa se convocou un concurso público. Compre lembrar que se presentaron preto de 40 proxectos e foi resolto cun xurado de expertos que lexiron o mellor deseño, que optimizaba o entorno e contribuía a realzar a silueta da Peregrina e acabar así co feísmo. Por que non deseñar un estudio de viabilidade da execución e mantemento da proposta que foi gañadora no concurso de 2010? Por que se descartou un proxecto que contaba coas preferencias das veciñas? Para un concurso público que se fai na cidade, non é serio que logo nin se execute nin se teña en consideración o traballo, o tempo, todo o empregado polos profesionais. Marea Pontevedra vai votar a favor desta proposta. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Val. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Ben, nós, ante esta moción, consideramos que o concelleiro Fernández que se exige un plus máis de responsabilidade, porque el foi concelleiro de goberno e ten que redactar as mocións moitísimo mellor. Porque, por exemplo, cando afirma que foron orzamentados para o ano 2011, non é certo. Foron orzamentados no presuposto do ano 2010 por 100.000 euros. En xunio do ano 2010 implementáronse por 400.000 euros. No ano 2011 deuse a partida de baixa o 13 de maio. Entón, a hora de redactar as mocións, pedímosenos un pouco máis de seriedade por ese plus que o resto do grupo da oposición non ten, señor Fernández. Mire, a argumentación que vostede fai na exposición de motivos nada impide que mañán traia aquí outra moción e nos pida polos mesmos criterios que se faga o Museo de Historia.
o dos 7 millóns de euros tamén foi un concurso, tamén se parou, según vostede di, pola crise, que falaremos logo diso, tamén se podía pedir a axuda da Diputación e facer este proxecto. Quero recalcar aquí que este proxecto foron 36, había un xurado presidido polo señor alcalde Lores, tamén estaba algún outro, había máis membros dos grupos políticos. Tivo un importante contestación veciñal. Cando se mostrou ao público, houve un importante rechazo polos veciños da contorna. Eu creo que ese foi realmente o motivo polo que logo o concelleiro Bará o incluiu no caixón. Nos queremos que se arranxe dunha vez por todas as medianeras. É increíble que despois de 16 anos sigamos co problema aí. Non nos parece serio que a cidade de Pontevedra para arranxar unha medianeira teña que pedir axuda á Deputación. Se non somos capaces de arranxar unha simple medianeira, temos que pedir axuda á Deputación. Parécenos unha pataleta interna do seu grupo. Nos, eu propóñolle que se fai unha modificación quitando, eliminando que a Diputación participe desta financiación que nos parece de competencia única e exclusivamente municipal. Nos entendemos que a Diputación ten que participar en grandes obras, nas grandes infraestructuras, nas grandes edificacións municipais, e se quita exclusivamente que sexa ese concurso que gañou, se deixa aberto que sexa seguindo os criterios do concurso e que se faga unha solución dese tipo, nos votaremos a favor, porque nós tampouco queremos que sexa un mural o que se instale aí. Agora está declarado ben de interés cultural o en Santuario da Peregrina. Cando se fixo o santuario, tiño carácter prominente. As edificacións en altura de máis de 2 alturas afearon todo ese entorno. A proposta que saiu do concurso, logo eu estive lendo sobre outros arquitectos que falaban do criterio que se adoptou, quitáballe ao criterio predominante a Iglesia da Peregrina. Ten que ser unha solución máis aséptica que realce a estrutura da Peregrina e nos, se vostede deixa aberta a posibilidade e non inclúe a Deputación, nos votamos a favor. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Val. Señora da Silva Méndez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, as medianeras esas non levan 50, teñen máis de 60 anos. Bueno, as medianeras non. Os edificios que dan lugar a que haxe esas traseiras cara a Peregrina. É un tema absolutamente recurrente. E, señora Val, os seus datos están ben, os que deu sobre o orzamento, pero con matices. Non foi para un caixón este proxecto. Este proxecto meteuno nun caixón o señor Louro, concelleiro de Urbanismo e Obras Urbanas. Era un proxecto que estaba promovendo Teresa Casal. Nas seguintes eleccións Teresa Casal non foi na candidatura, encabezou o señor Louro. O señor Louro era o responsable no goberno de Urbanismo e Obras Urbanas e meteron o proxecto no caixón. Pero este proxecto xa non se desenvolverá antes por falta de impulso do Partido Socialista. No orzamento do 2010 incluíronse 100.000 euros no anexo de investimentos para esta finalidade. Do remanente líquido de tesorería incorporáronse nese mismo 2010, que non se orzamentaron inicialmente, incorporáronse 400.000 euros. Gastáronse 40.000 en premios. E o ano seguinte, no orzamento do 2011, non se orzamentou no 2011, no orzamento do 2011 incorporáronse 460.000 euros. Hubo unha anulación de 42.000 no mes de maio de 2011, aí non era responsable o señor Louro, claro, era responsable a señora Casal, porque en maio o señor Louro ainda non tiña competencias en urbanismo. Pero estaba no orzamento e o meteron no caixón. Eu supoño que será pola propia complexidade que ten o tema en sí, pero o que non se pode decir é que foron os trámites administrativos os que impediron executar a obra. Estaba no orzamento xa dende o ano 2010. A min hai cuestións destas que me sorprenden, porque se presenta por urxencia, polo mesmo grupo que no seu momento tomou a decisión de impulsalo, polo mesmo grupo que despois tomou a decisión de paralo, e agora, isto xa non sabemos se tamén é unha penitencia polo resultado das primarias, se pide que faga unha participación económica a Deputación. Igual sí, igual aquí tamén hai penitencia polo tema das primarias,
ou a campaña electoral, porque isto está presentado o 30 de marzo, pero se meteu para este pleno, xa lle dixemos na Xunta de Portavoces. Igual despois do día das primarias esta moción é mal interpretada. Nos vamos votar en contra, pero vamos votar en contra porque neste momento non é unha prioridade do goberno, pero tampouco é este gasto unha prioridade para o Grupo Socialista, porque cando se fixeron as emendas dos orzamentos non presentou ningunha en referencia a este asunto. Aquí vamos a salta de mato según se nos vayan facendo as ocurrencias. Había un proxecto, métese no caixón, o mismo grupo fai unhas emendas aos orzamentos, nese orzamento que pactaron co Partido Popular. Nese orzamento fanse unha serie de propostas nas que para nada se inclúe este asunto e agora en marzo presentan a moción e en maio é urxentísimo resolvelo. E ademais, coa Deputación. A verdade é que a inconsistencia da propia moción é bastante evidente. Por lo tanto, nos vamos a votar en contra. O Goberno ten fixadas unhas prioridades no orzamento do 2017, son as prioridades que vai a executar según vayan avanzando o exercicio e, desde logo, non era para vostede unha prioridade nen no 2011, nen no 2010, nen no 2016, nen no 2017, que non presentou enmendas sobre este asunto. Moitas grazas, señora da Silva. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, por contestarlle por orden ao señor Abal, vamos a ver, eu creo que o que é indubitado é que todos coincidimos en que é necesario solucionar o tema das medianeiras. Creo que en eso estamos todos de acordo. E temos, ademais, un concurso que foi modélico, por lo tanto, aproveitémoslo e non fagamos outros experimentos. Tamén di vostede que a Diputación debe estar para as grandes obras e non para as pequenas obras. As obras non son grandes porque custen máis cartos, non? As obras, a veces, hai obras que custan poucos cartos, pero que son grandes polo que significan. Por lo tanto, me parece que como argumento non está moi traballado. Con respecto á posición do Goberno, bueno, é dicir que lamentablemente non me sorprende en absoluto, non? Aquí podemos xogar a litumás, non? Entón, recordar o pasado, o que pasou coas medianeiras, porque están aí ou porque non, e tal. Podíamos recordar tamén que no ano 2002 fíxose un plan de medianeiras cando era concelleiro Cesario Mosquera, que quedou aparcado nun caixón e non se fixo nada, etc. Podemos xogar a eso, non podemos xogar ao itumais, non? Por outra parte, eu non vou a desvelar conversas que se levaron a cabo para formar un goberno de coalición no ano 2011. Non as vou a desvelar, pero eu estaba ali, vostede non, pero non as vou a desvelar. Por lo tanto, deixo aí. Home, traela aquí por urxencia é porque foi presentado o 30 de marzo e ainda non pasou por comisión, cousa que tamén ven sendo habitual coas mocións do Partido Socialista, que quedan aí aparcadas e que non se tratan en comisión. A mí resulta-me bastante triste comprobar como o Goberno, en vez de xestionar e dedicarse a gobernar e de asumir que igual algunhas cousas que presentamos os socialistas teñen certo sentido, a mí pareceme bastante triste que o Goberno se dedique a facerlle oposición á oposición. É un pouco triste ver que a xestión da concelleira que neste caso tratou o asunto limítase a facer oposición. Eu creo que hai que exixirlle un pouco máis a calquera goberno municipal, porque non están aí para atacar a oposición, que tamén, cando toca, toca. Están para facer xestión e para sacar adiante os temas da cidade. Creo que o tema das medianeiras da Peregrina, se presentase como se presentase, é un tema que todos sabemos que hai que solucionar e que por as razóns que fose se foi dilatando no tempo, xa dende a época en que había concelleiros de urbanismo do BNG, xa desde esa época, e, por lo tanto, creo que hai que darlle solución. Se a solución que vostedes dan é non a fago porque a presenta o Partido Socialista, mala solución para Pontevedra, moi pocas solucións para Pontevedra ten este goberno. Insistimos, creo que é unha cuestión axeitada, creo que é un momento, creo que temos posibilidades e que sería unha pena desperdiciar este mandato sin que se tomaran medidas para solucionar ese tema. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Agustín Fernández. Señor Abal González, ten a palabra. Sí, simplemente para decir que para nós sí que é urxente, sí que é prioritario, xa debía ser prioritario cando vostedes chegaron ao goberno. Esta moción, como ben di o señor Fernández,
surde a raíz de que o anterior concelleiro de Mobilidade afirma que entra nas súas previsións o facer o mural. Ora a señora Carmen da Silva di que non sei a coordinación como funciona no seu grupo. Para nós sí que é prioritario, e nós o que lle pedimos ao señor Fernández é que deixe un pouco aberto a solución, que non acote a solución especificamente a ese proxecto e que poida ser máis reflexionado nun futuro. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señora Val. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Vamos a ver, vostedes presentaron esta moción porque desde o Goberno se dixo que se estaba estudando a posibilidade de facer un mural, que é unha intervención mínima nesas fachadas, que, por certo, son propiedade privada e que hai problemas de xestión moi importantes derivados de que sexan propiedade privada, como son. Esas medianeiras levan aí, os edificios, insisto, levan aí moitos anos. Era membro desta corporación o señor Nabor, presente entre o público, e xa se falaba de que había que resolver o problema das medianeiras da Peregrina. Non debe ser tan fácil, verdade? Non debe ser tan fácil, porque estou segura de que calquer membro desta corporación que tivo algunha responsabilidade de goberno ou outras corporacións que xa tiveron, se fose un problema fácil de resolver, tería o feito. Eu non creo que nin o anterior alcalde, nin o anterior non tiveran a máis mínima sensibilidade para non intentar resolvelo. Non debe ser nada fácil. E nos non facemos oposición da oposición, nos temos un proxecto que se reflicte nos orzamentos, como lle decía, o que vostedes non presentaron enmendas para facer isto, e ante o anuncio do goberno local de estudar a posibilidade de facer unha intervención mínima que, non resolvese a cuestión, porque os edificios de aí non van desaparecer, pero que, non fose tan impactante a presencia. Foi cando presentan a moción e se acórdanse de que houve unha concelleira do PSOE que o tivo orzamentado e o parou e que despois un concelleiro do PSOE non continuou con el. Eu o que lle digo é que non debe ser un problema fácil. Levan aí máis de 60 anos. Vostede, ademais, pecha a posibilidade a que sexa a solución adoptada no concurso de ideas convocada no seu momento. Xa leva moitos anos desde ese concurso de ideas. Estamos no ano 2017. Fala duns costes que non se corresponderían a día de hoxe co aí proxectado, tampouco cos cambios normativos que houve dende 2010 até agora. Habería que saber se é executable e, polo tanto, mantemos o noso voto en contra. Obviamente, abertos a propostas que intenten paliar o problema que esos edificios xeneran sobre a praza da Peregrina, que, como lle digo, eu creo que eu ainda non nacera e xa se falaba do problema, estou segura de que non nacera, sei os anos que teño, e xa se falaba do problema, resolver os problemas da medianera. Faltalle 40 anos para pasar a ser un ben patrimonial protegido por ser uns edificios de máis de 100. Moitas grazas, señora da Silva. Señor Fernández, ten a palabra para pechar o debate. Sí, moito máis brevemente todavía. En todo caso, póñense a traballar. Se teñen un plan, póñense a traballar. Simplemente que é difícil saber cal é o proxecto dun goberno reflexado nos orzamentos cando o 55% do previsto para inversións queda sin executar. É moi difícil saber se existe un proxecto real cando non se executa o que se prevé. Moitas gracias. Grazas, señor Agustín. Sométese o asunto a votación. Votos en contra do proxecto, da moción, 12. Abstencións, 7. Votos a favor, 6. Rexéitase por maioría da corporación. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 7. Proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra solicitando do Concello de Adopción urxente de medidas para a prevención de incendios forestais e a defensa das vivendas e propiedades das parroquias rurais. O señor secretario ten a palabra para ler o ditamen da comisión. A Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos, na súa sesión da 16 de abril, ditaminou
desfavorablemente a proposición, cos votos en contra dos membros do grupo do BNG, a votación a favor dos membros do Grupo Municipal María de Pontevedra e a abstención dos restantes representantes dos grupos. Gracias, señor secretario. Ten a palabra o señor Rei Núñez. Ben, habería que empezar con algúns datos, non? O Concello de Pontevedra ten 7.091 hectáreas de superficie forestal, o que representa o 62,5% do total. Esa masa forestal reparte a propiedade entre as comunidades de montes que posúen 2.600 hectáreas e milleiros de particulares propietarios do resto. En todo caso, cando se declaran incendios, as lapas non distinguen entre donos e papan sobre todo os bosques peor coidados e os colonizados por especies combustibles. En 2016, o ano pasado, as lapas chegaron a moitos lugares do Concello e arrasaron 320 hectáreas en Ponte Sampaio, lugares de Acevedo, Rañadoiro e o Vilar son os máis perxudicados, 70 hectáreas en Bora, no Salgueiral, e outras 20 en Lérez e Verducido. Agora, ben entrado maio, posto que non se fixo tras o verán pasado o que habería que facer, estamos no momento oportuno de tomar medidas ou de empezar a facelo, posto que para este 2017 se anuncia un verán con riscos de lume, consecuencia da secura do inverno. Quero lembrar aquí a Lei 3/2007 do 9 de abril de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, que di no seu artigo 7 correspóndelles aos concellos elaborar e aprobar os plans municipais de prevención e defensa contra os incendios forestais. Desde 2007 está vixente esta lei. Esa mesma lei, na súa disposición adicional terceira, define o eucalipto como especie combustible e impón unha franxa desde as casas de 30 metros libres de eucaliptos. A legislación galega establece tamén redes de faixas de xestión de biomasa desde os 30 ata os 50 metros desde as casas. Pois ben, no noso Concello temos máis de 160 núcleos de poboación cercados na actualidade por eucaliptos. Cumprindo coa legislación e dando resposta a unha realidade de tanta relevancia en Pontevedra, propoñemos ir no noso Concello a unha franxa de 50 metros de distancia das vivendas e instalacións libre de eucaliptos. Segundo estimacións técnicas, protexer os nosos 150 núcleos ou 160 núcleos a unha media de 3 hectáreas afectadas daría unha superficie total de 500 hectáreas. Cun investimento medio de 3.000 euros por hectárea no programa Monte Vivo deste Concello en 2017 o orzamento foi de 2.200 euros por hectárea, a erradicación dos eucaliptos e a xestión alternativa desas franxas supoñería un gasto de 1,5 millón de euros que podería acometerse en 3 anos. E hai recursos para facelo. En 2010 impulsouse o Parque Forestal do Pontillón. Nos orzamentos de 2016 e 2017, o Parque da Fracha que ten consignados 735.000 euros, 150.000 do orzamento do ano pasado e 585.000 do deste. E o Parque Forestal da Tomba en Campañó ten este ano 441.000 euros. Pensamos que fronte aos usos recreativos do monte, a prioridade debe ser a seguridade das familias e das persoas. O Concello de Pontevedra é considerado ZARC, zona de alto risco de incendios forestais. E o PLADIGA, o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, defínenos o Concello de Pontevedra como de tipoloxía 2, referida a aquel incendio en que na súa evolución máis desfavorable se prevé unha ameaza seria dos núcleos de poboación ou das infraestructuras de especial importancia, e o dano forestal esperable é moi importante. No noso caso, ademais, o desfase do Plan Xeral de Ordenación Municipal lastra a prevención contra o lume, posto que non permite aproveitar as múltiples posibilidades que ofrecería unha máis efectiva ordenación do territorio. Por todo iso, Marea propón, primeiro, unha inspección urxente do estado das redes primarias de faixas de xestión de biomasa en todo o Concello, requirindo a intervención das outras administracións implicadas. Segundo, un plan de prevención de incendios forestais sinalando accións necesarias de tipo silvícola ou organizativo e os espazos onde realizalas, que serían as pistas, as estradas e os montes. E terceiro,
unha liña de axudas para a erradicación das especies arbóreas combustibles e invasoras nunha franxa de 50 metros desde as vivendas e instalacións do rural nun prazo de 3 anos. Non pode haber política que axude a fixar poboación no rural en calquera concello, tamén no noso, se non se garanten unhas mínimas condicións de seguridade para as familias que o habitan. Con ese espírito, preséntase esta proposición para que pido o apoio dos demais grupos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señora Rei Martínez, ten a palabra. Gracias. En la Ley 7/2012 de Montes de Galicia indica que las competencias de la Administración local son fundamentalmente las derivadas de la titularidad de sus propios montes. No obstante, en la Ley 3/2007 se especifica claramente que el planeamiento municipal de prevención y defensa contra los incendios forestales se integrará en los planes municipales de emergencias. Desde Ciudadanos pedimos y llevamos tiempo pidiendo que se actualice el plan de emergencias municipal en el que se deben recoger las actuaciones encaminadas a la prevención y defensa de los incendios. Si bien las intenciones de las propuestas de En Marea pueden considerarse adecuadas, la forma de plantearlas no lo es. Pero más allá de plantear una lucha encaminada a buscar reivindicaciones teledirigidas de carácter político, consideramos nuestro voto a favor de la moción, no sin exigir que no se redacte únicamente un plan de prevención de incendios, sino que se actualice el plan de emergencia de Pontevedra. Moitas grazas, señora Rei Núñez. Señor Puentes, ten a palabra. Sí, a nos parecenos interesante e necesario adoptar calquera tipo de medida que obviamente poda previr os incendios forestais e, sobre todo, a afección aos núcleos de poboación. Parecenos interesante a proposta que se fai tamén de ir despoboando pouco a pouco a todas as especies invasoras, fundamentalmente os eucaliptos, como ademais se di na moción, con alta capacidade de arder e de provocar incendios forestais. O único, as dúbidas que podamos ter ao respecto son de competencias municipais e, ademais, de concreción, non? Teríamos que ver, efectivamente, a que núcleos de poboación afecta, que terreos concretos son os afectados, as consecuencias para os propietarios deses terreos, antes de poder adoptar unha decisión ao respecto. Por tanto, nós o que imos facer nesta moción é absternos. Moitas grazas, señor Puente. Señora da Silva Méndez, ten a palabra. Perdón, dalle outra vez que me despistei. Está ben. Grazas, señor alcalde. Esta moción que tamén expón unha serie de medidas de carácter urxente non deixa de ser tamén curiosa, porque está presentado o 12 de maio con carácter urxente, cando todo o mundo sabe, ou debería saber, unha máxima que hai que os lumes do verán apáganse no inverno. O Concello de Pontevedra traballa durante todo o ano en proxectos vinculados co monte, que é a forma que entendemos dentro das competencias municipais de contribuir a que os usos do monte sexan os que fagan que os incendios forestais disminúan. O Concello de Pontevedra está nunha zona de alto risco de incendios, somos ben coñecedores dese extremo, igual que as Rías Baixas na súa totalidade. Entón, hai unha parte da súa exposición de motivos vinculada co planeamento municipal, donde ademais se confunde na súa exposición planeamento municipal con ordenación do territorio. Son radicalmente distintos, porque as competencias no planeamento municipal son ben limitadas e ningunha sobre ordenación do territorio. E tamén dicirlle que os aspectos que vostede aquí plantexa ben os pudo presentar como enmendas os orzamentos. Decíalle antes, os lumes do verán apáganse no inverno. E non só iso, senón que considera que intervencións como as que están previstas tanto no Parque da Fracha como no do Tomba, como outras que xa se fixeron, son meramente recreativas. As únicas competencias que ten o Concello polas modificacións legislativas que houbo sobre as competencias que teñen as distintas administracións son nesa materia. Nos podemos facer intervencións en colaboración coas comunidades de montes, as que hai que agradecerlle a súa implicación
tamén no cuidado do monte, con moi poucos recursos ou casi ningún recurso e, desde logo, con ningún apoio por parte do Goberno galego, son as únicas intervencións nas que o Concello pode facelo no exercicio das súas competencias. Non temos competencias forestais. E si é certo que a legislación fala de que se faga un plan municipal, pero tamén di, porque as leis, teñen varios artigos, hai que lelas enteiras, logo están os técnicos e os xuristas que as interpretan, e xa finalmente, se non hai acordo no xuzgado. Pero o artigo, o que fai referencia ao planeamento municipal de prevención e defensa contra os incendios forestais, ten varios apartados. E no apartado 2 di: a estrutura dos plans municipais de prevención e defensa contra os incendios forestais será establecida por orde da Consellería competente en materia forestal, de acordo coas directrices que estableza a normativa aplicable en materia de emerxencias. A ningún xurista do Concello lle consta a existencia desa orden. A ningún. Que plan municipal facemos si quen ten a obriga de facer a orden para ver como é a estrutura deses plans non emite esa orde e na lei pon que ten que ser así? Despois hai unha lei de montes do 2012 na que se restrinxen máis aínda as competencias municipais e nas que, como sempre, porque se lexisla sobre os concellos, non cos concellos, se lle empaquetan os concellos as competencias en materia de exercicio da disciplina, cousa que exercemos. O Concello está sistemáticamente todos os anos traballando na protección dos seus viales contra os incendios forestais, acordado nos consellos parroquiais en cales interven en cales non. Está traballando directamente coas comunidades de montes para poder que haxa un uso plurifuncional do monte e iso é unha gran protección contra os incendios forestais. Pero, desde logo, o que non vamos facer desde o Concello é cumprir as obrigas que ten o Goberno galego. Isto é unha iniciativa para o Parlamento, non para o Concello. O Goberno galego ten que elaborar un plan de defensa contra os incendios forestais, pero con extrema urxencia. Ten que aplicar a Lei de Incendios do 2017. Ten que falar coas comunidades de montes para resolver o grave problema que temos tamén nos usos do solo. Se poden facer un montón de cousas desde o Goberno galego, pero está pedindo que todo eso o faga o Concello de Pontevedra. E logo xa o da liña de axudas, é que isto xa non deixa de ser un pouco curioso. Unha liña de axudas para a transformación das contornas das casas e núcleos rurais da totalidade do Concello. Nada máis e nada menos. A verdade é que non deixa de sorprenderme como, dende que se presentaron os orzamentos ata a actualidade, teñen unha cantidad de ideas que fan mocións, con todos os respetos, a salto de mata, en este caso a salta de mato. Obviamente, o noso voto vai ser en contra, porque exercemos as competencias que temos, vamos máis alá, pero, desde logo, o que non pode pretender é que fagamos desde o Concello de Pontevedra o que é unha obriga ineludível do Goberno galego. Moitas grazas, señora da Silva. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Bueno, xa é a segunda vez no pleno, por certo, a señora Teniente de Alcalde, que afea a grupos que non forman parte do Goberno de non incluir propostas nas enmendas ao orzamento xeral do Concello. Eu recórdolle que os grupos de Goberno nos Concellos esquecen incluir no documento de orzamentos moitas iniciativas para as que despois dispoñen do instrumento das modificacións de crédito. Entón, o mesmo que o Goberno do Concello recorre á ferramenta das modificacións de crédito para corrixirse a sí mesmo o documento que presenta cada ano para os orzamentos, pois os grupos da oposición teñen tamén o seu dereito a plantear demandas e iniciativas novas ao longo de cada ano. Sobre as competencias municipais, aquí invoquei a Lei de Prevención e Defensa contra os Incendios redactada en 2007, cando no Parlamento galego o Bloque, cos seus escanos, completaba a maioría que fixo o presidente o señor Touriño. Por certo, cun conselleiro do Bloque a fronte de medio rural. E esa lei di, no artigo 7, apartado A, elaborar e aprobar os plans municipais de prevención e defensa contra os incendios. Ten 10 anos de vixencia, insta aos concellos
a actuar neste asunto e o de Pontevedra non o fixo. E sen ir tan atrás, en novembro do ano pasado, nunha xuntanza coa directiva da Mancomunidade de Montes do Concello de Pontevedra, o Goberno comprometeuse a elaborar un plan plurianal con actuacións en zonas do Concello e máis accións de prevención de incendios e outras encamiñadas a potenciar os valores naturais, etnográficos e arqueolóxicos dos bosques. O certo é que na entrevista do alcalde co presidente da Xunta de Galicia en febreiro este tema non foi, pero no pleno ordinario de abril, é dicir, no do mes pasado, é dicir, naquel no que acabamos de aprobar a acta, reflite o seguinte comentario do señor Lores, do alcalde. Eu faría unha proposta. Nós estamos eliminando a erva da pampa cando podemos. Estamos eliminando outras especies invasoras, todas. Polo tanto, estaría de acordo se incluímos o eucalipto tamén como especie invasora. O Grupo Municipal, a petición do alcalde, vai votar a favor desta cuestión. Aquí habería que aplicarlle aquilo de carta na mesa que dá presa. Todo isto indica as claras que o Concello si é competente na materia. O certo é que a respecto deses máis de 160 núcleos de poboación que temos cercados polos eucaliptos, a opción da pasividade está claramente por riba das nosas posibilidades. Se non destinamos parte dos recursos que temos á prevención dos lumes, estamos condenando a moitos dos nosos veciños e familias a vivir cíclicamente o pesadelo das lapas chegando ás portas das súas casas. Pedimos non permanecer insensibles a isto e entendemos que o bloque pontevedrés debería rectificar e se non o fan agora seguiremos insistindo e seguiremos tendéndolles a man á espera de que no futuro rectifiquen. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Brevemente, aparece a moción das medianeiras, por favor, non son alusións, é porque se di que se vai a intentar facer algo. Aparece esta moción do Grupo de Marea porque o Goberno está investindo anualmente máis de 1 millón de euros no monte, directamente, de acordo coas comunidades de montes, tamén nos traballos de prevención. E asegúrolle que nas propiedades municipales, nos que sexa propiedade municipal, que é onde temos capacidade de competencia, por certo, hai que pedirlle autorización á Xunta, eliminamos as especies invasoras, eucaliptos, acacias, o que faga falta. Pero nós o que non podemos facer é mezclar unha cousa coa outra. Vostede nesta moción non está falando para nada da necesidade de erradicar o eucalipto. Para nada. Vostede eso menciona de pasada aproveitando a franxa dos 50 metros. Non está falando diso. Vostede do que está falando é de que o Concello exerza as competencias que non ten en materia de prevención de incendios forestais que son do Goberno galego e que hai que exixirlle ao Goberno galego que cumpla. É certo do Planeamento Municipal de Prevención do artigo da Lei do 2007 e tamén é certo que ao frente desa consellería estaba un magnífico conselleiro do medio rural do Bloque Nacionalista Galego. Tamén é certo que o artigo 16 di que ten que haber unha orde de consellería con competencias en materia forestal para determinar a estrutura deses plans, que aínda hoxe non existe, polo menos non lle consta, aos xuristas do Concello de Pontevedra. E tamén é certo que a Lei de Montes do 2012 foi unha forma de poñerlle freo ás competencias que en materia de montes ten a Xunta de Galiza. Polo tanto, nós vamos a seguir traballando en positivo no Monte Galego, sempre da man das comunidades, perdón, no Monte de Pontevedra, obviamente, sempre da man das comunidades de montes. Por eso temos en marcha iniciativas tan interesantes como o Parque da Fracha ou da Tomba, que está man a man coas comunidades de montes. Non vamos exercer as competencias que son da Xunta de Galiza, e menos porque no mes de maio, de acorde a Marea, que nos Brans hai incendios. Pois non é nos Brans, normalmente hai un período, como xa este ano, na primavera, e o máis alto risco de incendios nun ano habitual é o mes de setembro.
e onde realmente o risco pode ser elevadísimo, sobre todo nas Rías Baixas polas condicións do clima nas Rías Baixas e por como o reparto de precipitacións. Desde logo, nós non tendo competencias en materia de incendios forestais, vamos seguir traballando sempre que sexa necesario, pero non podemos votar a favor dunha moción que o que pretende é afear o que está facendo o Goberno da man das comunidades de montes en materia de política forestal e pretender que asumamos as competencias que son do Goberno galego e as que lle temos que exixir, obviamente, que as exerza. Moitas grazas, señora da Silva. Se non hai máis... Señor Rei Núñez, ten a palabra. No, moi brevemente. A lei que invocaba no artigo 4 di a coordinación e xestión do planeamento municipal de prevención e defensa contra os incendios forestais compete aos alcaldes e alcaldesas. A elaboración, execución e actualización deste planteamento ten carácter obrigatorio. Nada máis. Moitas grazas. Señor Moreira. Non dixeste nada? Porque xa a intervención xa se rematou, por fixo o voto logo, vale? Gracias. Simplemente para decir que vamos a votar a favor desta iniciativa e comentar que nos chamou a atención unha mención que fixo a Tenente de Alcalde que dixo que o Concello non ten competencias en materia de ordenación do territorio. Creo que escoitei ben, non? Pois non entendo entonces como a súa esquerda ten sentado un concelleiro que era o concelleiro de ordenación do territorio. Non lle vou a facer a pregunta de a que se dedicaba. Nada máis e moitas gracias. Non se pode aproveitar para decir cousas que non se dice que se van a decir. Pero, bueno, vamos a pasarlle por esta vez. Sometemos a votación o asunto. Sí, no, que non está pedido. Na seguinte, falamos. Eso. Votos en contra da proposta de Marea, 12, abstencións, 3, votos a favor, 7 e 2, 9, 1, 10. Por lo tanto, rexeítase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 8, proposición do Grupo Municipal de Mixto Ciudadanos relativa ás obras pendentes no CIP Villaverde Mourente. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da Comisión. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 16 deste mes ditaminou favorablemente a presente proposición coa abstención dos señores representantes do Grupo do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señora Rei Martínez, ten a palabra. Gracias. Las obras pendientes del CEI Villaverde Mourente no deberían haber venido al Pleno como moción. Es una solicitud de mantenimiento y conservación que no supone un excesivo gasto. No estamos pidiendo una obra faraónica, no estamos hablando de gastar 2 o 3 millones de euros para comprar o condicionar un local. Estamos hablando de cambiar unas uralitas y unos canalones. Estamos hablando de arreglar un pavimento que, por cierto, la obra se realizó en diciembre del 2015 y enseguida presentó deficiencias. Estamos hablando de unas puertas y estamos hablando de arreglar un techo de un baño que utilizan los niños y niñas de 3 años. Y tristemente estamos hablando hoy de esto porque el ruego que hicimos para solucionar estas deficiencias hace más de 7 meses quedó en el olvido. Como quedó en el olvido la solicitud que hizo oficialmente el propio personal del centro en diciembre y como quedó en el olvido la reiteración que presentaron nuevamente en marzo. Y es que a fecha de hoy ni se ha realizado ninguno de los arreglos ni hay intención de resolverlos. Cuando se trata del bienestar de nuestros niños y de nuestras niñas, no deberíamos aplicar nada más que el sentido común. Por encima de nuestras ideologías tiene que estar el poder atender las solicitudes que se demandan, cuando son necesidades reales y sin debate. Esta moción solo se hace eco de las reclamaciones del CEI Villaverde Mourente y es obligación de todos y de todas atenderlo.
Gracias, señora alcaldesa. A mellora da calidade do ensino público sempre vai a contar co voto e o apoio do Grupo Municipal Socialista, por iso tamén nesta moción, que como vostede ben di, non tería por que chegar aquí, pois terá o noso apoio. Únicamente expresar algunhas dúbidas, non? Porque as competencias do Concello en algunhas materias son certamente reducidas e só abarcan o que é o mantemento e a conservación, e hai algúns puntos dos que vostede menciona na súa moción que máis que mantemento e conservación poden considerarse mellora e serían competencia de outras administracións, polo que igual sería mellor incluir un punto exixindo o compromiso das demais administracións para acometer as obras que sexan da súa competencia, pero en todo caso nós vamos a apoiar esta moción. Grazas, señor Fernández. Señora Cañizares, ten a palabra. Moi bons días a todos. Adianto xa que o noso voto vai ser a favor para esta moción, xa que rogando os arranxos, como xa fixeron no seu día, non se consigue nada e ainda así veremos. Dende fai tempo vimos asistindo un pouco o desleixo do Concello en materia de mantemento dos centros escolares e o Concello dedícase a ir facendo arranxiños que despois pasa o que pasa. Esos arranxiños pasan a ser arranxos máis grandes e logo hai que pasar a pelota. E a pelota, pois sí, pásase a outras administracións cando son obras maiores, pero é que non hai que deixar que sexan obras maiores. Fai máis ou menos un ano, en xaneiro de 2016, xa casi ano e medio, a señora Fouces convocou un Consello Escolar Municipal no que dixo que anunciou un novo proxecto no que ia traballar e un proxecto que urxía. E aquelo era a adxudicación a empresa privada do mantemento dos centros escolares. Daquela se encargárase a redaccións dos pregos para a contratación. O valor daquel ficticio contrato pois non foi quen de nacer aínda, porque aínda estamos a vista dos que hoxe estamos aquí, era de 200.000 euros. Esa noticia está agora mesmo nos medios, 200.000 euros para digamos, 800.000 euros 4 anos, durante os 4 anos seguintes. Pero se facemos un estudio das partidas gastadas ata de agora polo Concello nos arranxos dos centros, pois vemos que esos cartos non chegan para nada. É dicir, o contrato privado que se quere facer e que se quere implantar no Concello de Pontevedra non cubriría as necesidades dos centros educativos. Porque, que vai a ocurrir cando esa empresa alcance o presuposto do contrato? Quedan sen arranxar os centros educativos ata que non teñan remedio, que pasen a ser obras maiores, produciríase un deterioro progresivo nas instalacións dos colexios que mermen a calidade de vida dos alumnos pontevedreses, ou que se arranxen como poidan, ou que sigan pedindo onde poidan. Bueno, as palabras textuais da señora Fouces de é prioritario facer este contrato para regularizar e sistematizar todas as labores habituais non son as mellores. Aínda que non o crean, este é o mesmo discurso dende fai un ano. Ata agora non temos nada novo, nada, absolutamente nada. Entón, señores do BNG, vostedes predican unha cousa e realmente fan outra. E nós estamos aquí para que todos os veciños dispoñan do mellor que lles poidan ofertar o Concello, porque o Concello é de todos e para todos. Moitas grazas. Grazas, señora Cañizares. Señora Fouces, ten a palabra. Hola, bo día. Moitas grazas, señora alcaldesa. Nós imos votar en contra desta moción por unha serie de razóns. A primeira é que hai informes técnicos pormenorizados producto das visitas anuais que se xiran nos centros, onde se recollen as necesidades de mantemento que corresponden ás competencias propias do Concello e, tamén se recollen as deficiencias que poden ser de obras que serían de outras administracións, pero que aparecen neses informes tamén e que se lles dá traslado. Froito destes informes e de acordo con criterios técnicos e con principios de equidade e de equilibrio entre centros, planifícanse as actuacións. Estas actuacións van tendo lugar de acordo no tempo, non todas ao mesmo tempo, senón teñen unha apelación de execución
E todos os centros, os 21 centros de primaria do Concello de Pontevedra, pois son obxecto de atención durante todos os cursos. Todos os centros en algún momento teñen algunha actuación. No caso do Vilaverde en concreto, pois no últimos 11 meses estamos alrededor dos 20.000 euros. Votar a favor desta moción supón darlle unha patada ao que é a planificación que está feita por parte dos servizos técnicos e aplicar un concepto de favoritismo, aplicar en función de determinadas amizades ou en función de familiaridades ou de simpatías, pois decidir que ten que ir ás obras dun colexio antes que outro en contra da planificación que está feita. Nós non imos avalar isto, polo tanto, vamos a seguir aplicando os principios técnicos polos que se están planificando o mantemento dos colexios no Concello, o que non significa que non se vayan a atender as deficiencias do Vilaverde e de todos os colexios que vayan seguindo. Seguiremos mellorando e seguiremos actuando nos 21 colexios. E cando lle toque outra vez o Vilaverde, garantizamos que non admitiremos presións de ningún tipo para que ningún outro colexio pase por riba independentemente do que se nos poida contar e decir. É dicir, hai unha planificación, está feita e vaise cumplindo. Respecto do que decía a señora Cañizares do contrato, traballe un pouquiño e mire en que punto está o contrato e ao mellor ten un pouquiño máis de información. Moitas grazas. Grazas, señora Fouces. Señora Rei, ten a palabra. Sí, señor Fernández, nosotros enumeramos los puntos en la exposición de motivos, pero hicimos una propuesta de acuerdo donde no se enumeran y solo se pide que se lleve a cabo el estudio de las peticiones. No se enumera ninguno de los puntos que me comentaba usted. Señora Fouces, igual hablamos con funcionarios distintos, no hay ninguna actuación ni expediente sobre estas deficiencias, ni se ha visitado el colegio desde que hay todas estas solicitudes. Y, por cierto, amistad, ninguna. Familiaridad, tampoco. No soy yo la que contrata amigos en los servicios del ayuntamiento. Grazas, señora Rei. Non hai máis palabras. Sí. Señora Fouces, ten a palabra. Para decir que me quedo sin palabras, nada máis. Pois, se non hai máis intervención, sometemos o punto a votación. Votos en contra? Sí, votos en contra 10, abstencións. Ningunha. Votos a favor? 13. Queda aprobada por maioría. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a pista de skate. Señor secretario. Dictaminouse na Comisión de Mobilidade do 16 deste mes, de xeito desfavorable, cos votos en contra do Grupo de BNG e a favor dos membros do Grupo Municipal do PP e abstiveronse os restantes representantes dos grupos municipais. Grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Abal. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, hoxe traíamos aquí esta moción coa esperanza de darlle un empuxe definitivo a tan demandada pista de skate na nosa cidade, sen reproches polos contos e mentiras que estiveron dicindo durante máis dunha década. Tan só queríamos que o novo concelleiro de ordenación do territorio, o señor Gómez Unqueira, asumise o compromiso público e persoal do seu antecesor en esta materia e diera as instrucciones oportunas para a súa inmediata licitación. Lamentablemente, xa nos han dito vostedes unha vez máis que mentiron a todos os usuarios de skate e monopatíns e, por ende, a todos os pontevedreses. A vostede, señor Gómez Unqueira, non teño nada que reprocharlle. Vostede é un recén chegado
a esta área atopouse con este embarrón e a triste realidade que había tras os continuos anuncios do compañeiro seu, o señor Vara. Inventáronse o tema do ruído para poder justificar a parálise da obra na área que agora lle encomendan, porque a excusa do posible ruído nunha zona onde por dembaixo pasa o tren simplemente dame a risa, señor Gómez Unqueira. De feito, todas as excusas que vostede poda alegar agora a ese proxecto, todas e cada unha desas excusas son unha censura á xestión do seu antecesor na esa delegación. Simplemente, vostede tense que tragar o aquí, señor Gómez Unqueira, a pésima xestión do señor Bará. E lle agradezco que, polo menos, vostede fora sincero e lle dixera a todos os pontevedreses a cara, miren, estivemoslle mentindo. O problema aquí non radica en vostede, señor Gómez Unqueira, radica nun alcalde, o señor Lores, que pensa que con facer 3 ou 4 viaxes ao ano xa pode justificar a súa actividade municipal. O problema radica en que olvidouse de atender as necesidades dos pontevedreses e olvidouse da xestión diaria, que é unha soberbia, soberbia é os peor dos pecados, eu non quero que os pecados os paguen todos os pontevedreses. Perdón. Grazas, señor Aval. Non, terminei. Non? Pois que acabara. Estaba esperando a que se sentase. Pois nada, siga vostede. Iba dicindo, señor Lores, que vostede é o responsable deste desaguisado. Vostede, entendo, que dou visto bo a que o concelleiro que levaba a área de mobilidade e ordenación de territorio se dedicase por inteiro ás eleccións xerais e autonómicas e esquecese as súas responsabilidades no Concello. Vostede é quen move e quen pon as fichas no tabuleiro e as moveu hoxe facendo que hoxe aquí estamos no enésimo engano a todos os pontevedreses. Creo que aquí non hai ninguna administración a quen se lle poda botar a culpa, ou sí, porque algunha proposta suya nese sentido podeslle facer caer na tentación, pero se cae na tentación estou aquí para rebatirlles. Mire, señor Lores, neste mismo pleno, cando o anterior concelleiro de Deportes, o señor Agustín Fernández, propuso instalar os terreos do skatepark nesa zona entre o Nudo de Bombeiros e Domingo Fontán, eu mesmo din aquí no pleno dúas posibles ubicacións. Foi no ano 2014. Está advertido do disparate que era instalalos nos terrenos Domingo Fontán. Se crees, as volvo a recordar, as dixen en público e en privado ao colectivo. As dúas ubicacións que propuse, unha era nos antigos terrenos de Tafisa e outra era no complexo deportivo da Parda. Dixeron que non e falaron das bondades e das maravillas da ubicación en Domingo Fontán. Eu se llas advertía que dependía de costas, que dependía de carreteras e que dependía da futura reordenación do Nudo Bombeiros. A esa proposta, todos os señores do BNG votaron a favor. Erraron, ou máis ben mentiron, porque a experiencia entendo que un grado non debe ser un defecto. E surdiu de novo de nuestro partido reuniones formales entre novas xeracións e os colectivos de skaters buscando unha acción que satisfecera a todos. E alcanzouse cun boceto na man que se deu conta nunha rolda de prensa e foi un acordo que despois de 6 meses o señor Bará públicamente e tamén personalmente asumiu. E de feito, hasta fai tan só unhas semanas nada se lles había advertido ao colectivo de que era inviable esa opción. E agora fálanos de que fai 3 días tiñan unha opción cunha administración, pero non a podían dicir, non se sabe moi ben por qué. Agora, a correr, o fin de semana, filtran a ubicación, e nós temos que dicir que esa ubicación non nos gusta tampouco nada. Esa última parcela do campus de Pontevedra era a parcela na que a Universidade de Vigo había falado para instalar unha residencia de estudiantes. Era a parcela na que tamén se barasou facer unha guardería. Esa última parcela que temos reservada para calquera futura ampliación do campus de Pontevedra. Eu, novamente, é un salto adiante, un correr adiante, coa excusa de seguir facendo nada. Miren, se non o quere facer, díganlo. Pero as súas lutas internas non nos importan o máis mínimo. Só espero e sou desexo que non tenga que volver a sair o señor Domagín Freud dicindo que poñe el o diñeiro para construir o skatepark. Dito se pasou 10 anos e aquí ninguén se reboriza. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Aval. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas.
Nos neste caso temos moitas reservas e dúbidas cola ubicación esta que se está propoñendo en 12 de novembro, tanto pola superficie que precisa este tipo de actividades como para poder desenvolverse aceitadamente, como tamén pode afectar coa convivencia da veciñanza. Nestes espazos que deben ser integrados e inclusives na cidade e de confort para todo o mundo, e non para uns sí e outros non. Compartimos a necesidade dun espazo para skate park. Son moitos anos esperando un lugar onde emprazalo. En 10 anos non foron capaces, dentro do equipo de goberno, de dar unha solución a esta demanda dos colectivos da cidade e concretar nun proxecto viable e sostible no tempo. Enténdese que igual non hubo moito interese por parte de quen goberna de sacalo adiante. É unha sorpresa que agora a prensa se faga eco da súa instalación no campus da Xunqueira. Unha vez máis, unha moción do grupo da oposición fai reaccionar o grupo de goberno. Nós, neste caso, nos imos abster. Grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Brevemente. Bueno, nós vamos a votar en contra, pero, bueno, parafraseando un pouco os argumentos que utilizou noutro momento deste pleno a señora da Silva, plantexase unha moción por parte de un grupo da oposición, inmediatamente o BNG reacciona. Entón, a pregunta é por que, preguntaba a ela por que agora tiña presa o Partido Socialista e a ausencia polo tema das medianeiras, e a pregunta é por que de repente o BNG de non facer nada, chega unha comisión, na comisión o Partido Socialista di na comisión que non lle parece o lugar adecuado o que plantexa o Partido Popular, e 2 días despois, pola prensa, que é o medio que utilizan para comunicarnos as cousas, nos enteramos de que o BNG ten unha proposta alternativa. Entón é curioso que se utilicen uns argumentos cando interesan e os contrarios cando non interesan. Pero, bueno, en todo caso, nós non vamos a votar a favor desta proposta porque nos parece que non é o lugar axeitado. Nós teñemos unha proposta alternativa na que se traballou, que é ao outro lado da Ponte das Corrientes, que pode ser que o señor Aval non lle guste, pero que as asociacións de skaters de Pontevedra sí que lles gustaba. Hai autorización de costas, para actuar aí, está concedida a autorización de costas, non a concesión, a autorización de costas, e faltaba a autorización da Administración Xeral do Estado en materia de demarcación de carreteras, de demarcación de estradas. Era a única que faltaba porque o terreno está afectado en parte por a propia autopista. A nos parece que ese é o lugar máis axeitado para facer esa actuación. Isto non nos parece o mellor sitio, por tanto vamos a votar en contra desta moción. Se me borró a pantalla. Hay que darle algo aquí. Si non provo con isto. Agora, sí. Pois, moitas grazas. Perdón. Bos días a todas e a todos. Moitas grazas, señor alcalde, e moitas grazas aos servizos técnicos. Se non, isto sería imposible. Previamente, antes de comezar, dúas consideracións previas. Unha cidade é un sistema moi complexo e que ten un equilibrio moi difícil de manter, aínda que pareza que a actitude do Partido Popular non demostra o coñecemento desta afirmación. E, ademais, o mellor xeito de manter ese sistema é cun goberno que actúa estudando ben as propostas e facendo demoradamente, con cariño, e, ademais, a través da democracia directa, da participación dos diferentes sectores sociais e da veciñanza. Isto
non se pode facer pois indo a piñón fixo, como parece que hoxe lle pasa aí ao señor Abal, non? Que, por certo, señor Abal, eu non son concelleiro de ordenación do territorio, nin gañas tampouco. Ben, esa análise demorada do Concello levounos a ver que a parcela do 12 de novembro non se revela como o mellor lugar para ubicar un skatepark, sobre todo por motivos relacionados coa convivencia no espazo público e coa relación entre as persoas, porque motivos técnicos aparte, temos diante dous aspectos que son de especial importancia. Por unha parte, esa é unha das zonas máis populosas da cidade, en ela sempre se precisan espazos para a relación social, e, por outra parte, un skatepark é unha instalación demasiado grande, unha vez que nos poñemos a miralo, así se descubre, como para non converter ese espazo nun lugar de uso exclusivo por un sector concreto. Pero iso precisa, como fixo o meu compañero Luís Bará, poñerse a estudar e a observar que é o que acontece cando decidimos abordar un proxecto. En cambio, eses dous aspectos non teñen ningunha pega cando falamos da parcela do campus. En primeiro lugar, porque é un ámbito de moita afluenza xuvenil, aí está a universidade, hai toda unha zona escolar con centros de ensino primario e secundario, hai instalacións deportivas, hai zonas de lecer, é unha zona de esparexemento, e ademais, esa zona deportiva e de lecer está moi ben ligada coa cidade, tanto está cerquiña, pódese chegar ben a ela camiñando ou incluso cómodo chegar a ela en bicicleta. Por iso, tivemos ao longo deste tempo, como vostedes imaginarán, non porque lles debo a vostedes por presentar unha moción, chegamos a un acordo coa Universidade de Vigo que demostra o seu interese non xa por colaborar coa cidade, sino por ser un axente máis na construción desta Pontevedra nosa. Por lo tanto, nós teríamos que anunciar o noso voto en contra a esta moción que vostedes presentan, pero antes diso preferíamos pedirlles que se xunten ao consenso, que veñan connosco para construir esta cidade e que a retiren. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor... Bueno, sei, sería aquí, non? Primeiro apago isto, logo doulle aquí o aval. Pero si, ahora, pues, señor Aval, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Sí, pero si menudo papelón, señor Gómez Xunqueira, menudo papelón lle tocou facer hoxe aquí. Mire, dende que Novas Xeracións, xunto con Sesquetes, presentaron o boceto na pasarela, na coberta da pasarela 12 de novembre, tiveron 6 meses na área 6 meses na área de mobilidade para analizarlo. Presentaron un proxecto públicamente. Habían participado os técnicos, nos dixeron. Recórdolle a señora Moreira que ese proxecto xa contemplaba un parque e o skatepark ia no centro do parque. Falaron cos usuarios de pedaladas para o acceso en bicicleta. Estaba todo perfectamente consensuado e avanzaron e hasta as últimas semanas o proxecto ia adiante, señor Gómez Xunqueira. Xa lle dixen que todo o que vostede pode dicir aquí é unha censura anterior responsable da área delegada que lle delegou o alcalde Lores. É tan difícil atopar unha ubicación, por Dios. É tan difícil 10 anos para tocar unha ubicación nunha obra que un contrato menor. Estamos pasando a pelota unha outra vez. É tan difícil que sempre buscamos a máis complicada. Agora vamos... A última parcela que queda no campus para equipamiento, a última, e vostedes, o único que se ocurre, ao skatepark aí. Non encontramos outro sitio e vamos a instalalo aí. Onde o campus de Pontevedra, o único campus de toda Galicia que non ten residencia universitaria, falábase, e algún rector comprometeuse a facelo, vostedes hipotecan esa parcela. Se renuncian a ter unha residencia universitaria. Renuncian, tamén se falou outra vez, a ter unha gardería. Vostedes o pensaron ben. Ou foi unha ocurrencia tamén de última hora. Eu volvo a dicir aquí, 2 ubicacións sinxelas. Hai terrenos, hai zonas de equipamento público e de parque, hai zonas no terreno de Tafisa e zonas no complexo deportivo da Parda. Pero vamos sempre a buscar a máis difícil. O PSOE busca Domingo Fontán, depende de carreteras, depende do Estado, claro, fai falta o proxecto de bombeiros, ese dicir, non vou facer nada, que non se faga. Que crucen o puente os rapaces ali que xoguen casi escondidas.
Eu, de verdade, non lles entendo. Non sei que explicacións llevan dicir aos usuarios de skate de monopatins, cando, xa lle digo, hasta o último mes, estaban afirmando aquí a ir aí, que primeiro iban a facer un proxecto, que era de sentar e facer un parque de columpios, e que o skate ia na contorna, no centro. Os técnicos estaban de acordo, curiosamente. Agora, parece ser que non. Pois, mire, señor Gómez Junqueira, eu, de verdade, lamento moito. Lamento que a última parcela que nos queda dun campus que se proxectou xa fai máis de 20 e pico anos e se parcelou, estaba esa parcela aí, tamén se falou nunha vez, estou tirando de memoria, tamén se falou de levar un archivo provincial para lá. Esa parcela está reservada para calquera posible ampliación, posible titulación, posible que nos poda surdir, xa que o tema da edificio de Balastre está parado, pero poden surdir outras. Eu non sei se o pensaron ben, sinceramente, lamento o seu posicionamento, as súas maneiras de facer, e nada máis. Moitas grazas, señor Abal. Señor Gómez Junqueira, ten a palabra. Sí, moi brevemente. A ver, señor Abal, a piñón fixo, sin dar o brazo a torcer, sin reflexionar un pouco, non vamos a sitio ningún. Ese non é o xeito. A ver, o proxecto será menor, maior, mediano, en función do que dicte o orzamento a partir das necesidades técnicas que se definan, pero non podemos decir como vai ser a forma de contratalo. Eu espero que non estea vostede dicindo eso aquí, que sexa un xeito de falar. Atopar unha ubicación? Home, atopar unha ubicación, como calquera outra instalación que se vai a facer na cidade, ten complexidades, moitas, e unha delas, é moi importante, é dar co Partido Popular en fronte. Tiñamos unha parcela na que todos estábamos de acordo e non foi carreteras, non veu unha carretera así a decir que ali non valía. Foi o Partido Popular que se negou a que o skatepark se construíse naquela parcela. Daqueles polvos, estes lodos. Eu pretendín ser amable con vostede, pero parece que non se pode. Grazas. Moitas grazas, señor Gómez Junqueira. Señor Abal, ten a palabra. Ben, atopou unha administración a cal botarlle a culpa. Sempre botenlle a culpa. Mire, señor Gómez Junqueira, o proxecto está valorado teno que facer empresas especializadas, non máis de 200.000 euros. Por eso un contrato menor. Agora, vostedes se queren facer outra cousa, é outra cousa. É increíble que nos boten a culpa da ubicación de Domingo Fontán. É increíble que boten a culpa do Partido Popular. É unha competencia exclusivamente municipal, que lle boten a culpa a administración. Increíble, señores do BNG, increíble. Moitas grazas, señor Abal. Sométese o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. 12, 15. Abstencións. 2. Votos a favor. 8. Rexéitase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 10, proposición do Grupo de Marea Pontevedra solicitando o apoio do Pleno do Concello aos cambios legislativos necesarios para darlle solución á emerxencia habitacional segundo as propostas formuladas pola plataforma de afectados pola hipoteca. Señor secretario, ten a palabra. Que non sei cal é o teu... A proposición en cuestión foi dictaminada pola Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural deste mes, favorablemente coa matización ou emenda formulada en voce por la presidencia da propia comisión, cos votos favorables do BNG, do Grupo Municipal Marea, do Grupo do PSDG-PSOE e a abstención dos restantes. Moitas grazas. Ten a palabra. Moitas grazas. Perdón, señora Moreira. Moitas grazas. A través desta proposición queremos dar a voz á plataforma de afectados pola hipoteca. A PA iniciou o pasado 29 de marzo unha campaña a nivel estatal para exixir unha nova lei reguladora do dereito á vivenda. A día de hoxe xa se posicionaron a favor algún concello. Este colectivo de afectados pola hipoteca nos últimos tempos leva atendido a 35 familias no Concello de Pontevedra.
acadando como resultados a paralización dos procesos de execución hipotecaria, negociando alugueres sociais e optando pola dación de pago. De feito, nos últimos tempos, dúas destas familias evitaron os desafiuzamentos por aluguer. E dende o 2013, a PA acadou paralizar todos os procesos de execucións hipotecarias de familias que se foron dirixindo a este colectivo na procura de solución para as súas situacións de emerxencia habitacional. Estamos falando dunhas 100 familias. Dende Marea Pontevedra queremos sumarnos ao que pide a PA, apoiando as 5 demandas impulsadas por este colectivo para facerlle fronte á emerxencia habitacional, como se recolle no primeiro punto da nosa proposición. 1. A dación en pago retroactiva. Mecanismos de segunda oportunidade, declaración de non embargo, da vivenda habitual e de eliminación das cláusulas abusivas. 2. O establecemento dun sistema de aluguer alcanzable cunha reforma da Lei de Arrendamentos Urbanos que dé a seguridade e estabilidade. 3. A paralización dos desafiuzamentos. Unha moratoria sobre os desafiuzamentos da única vivenda, coa obriga dos bancos e grandes propietarios de ofrecer aluguer social ás familias. Mesmo a administración pública ofrecendo realoxos no mesmo concello. 4. A ampliación do parque de vivenda social. Mobilización da vivenda baleira, incremento do parque público de vivenda e alugueiros sociais en relación aos ingresos das familias. E 5. A garantía das suministracións básicas. Estamos a falar de medidas para garantir o dereito á vivenda e poñer fin aos desafiuzamentos e á pobreza enerxética. Esta lei non só pretende paralizar os desafiuzamentos de maneira real, senón a emerxencia habitacional de miles de persoas. Comprometernos a través destas demandas a poñer fin á vulneración dos nosos dereitos establecidos no artigo 47 da Constitución, onde di: todos os españois teñen dereito a unha vivenda digna e adecuada. Os poderes públicos promoverán as condicións necesarias e establecerán as normas pertinentes para facelo efectivo este dereito. No segundo punto da nosa proposta é instar ao Goberno e aos grupos parlamentarios do Congreso a introducir no marco normativo, por medio dunha futura lei reguladora do dereito á vivenda, as propostas formuladas pola PA. Porque o aquí exposto depende basicamente dunha normativa de competencia estatal. E no terceiro punto, declarar o Concello de Pontevedra libre de desafiuzamento, promovendo que a Policía Local non participará en ningún lanzamento dentro do seu termo municipal. Aquí neste terceiro punto se fai o cambio proposto desde o Goberno, sustituímos a palabra promovendo. E nós dende aquí amosamos o noso apoio, consideración e agradecemento ás persoas que forman parte da PA. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Ten a palabra, que non sei quen me pide, espera. Está? No. Pois, ahora sí, ¿no? En esta moción coincidimos totalmente con el análisis, pero no con algunas de las soluciones que se plantean. Somos sensibles todos, entiendo, y pretendemos mejorar la calidad de vida de las familias vulnerables. Nosotros propusimos facilitar la reestructuración de deudas de las personas y familias afectadas por los desahucios, otorgándoles el derecho a la dación en pago con posibilidad de seguir habitándola 3 años de manera gratuita. Creemos en el alquiler asequible, el alquiler social ya existe y ya está regulado. Nosotros proponemos regular y contener la subida de precios por medio de indicadores recomendados, pero acompañarlas con medidas fiscales que incentiven la contención de precios, no por imperativo. No todos los desahucios se producen en contra de personas o familias vulnerables. Incrementar el parque público de vivienda, hombre, ya hay viviendas vacías de sobra, no hay necesidad de construir más. En cuanto a los suministros garantizados, por supuesto, pero pueden ser cubiertos por los presupuestos atendiendo la progresividad. Por lo tanto, insisto, coincidimos y compartimos los objetivos, pero diferimos en las soluciones.
Hay algo en este país que es la seguridad jurídica y no debemos caer en utopías si queremos hacer política responsable, lo que nos lleva a abstenernos en esta moción. Moitas grazas, señora Reis. Señora Castro, ten a palabra. Sí, bo día. Nos, o Grupo Municipal Socialista, tamén imos votar en favor desta moción. Foi o PSOE o primer grupo que invitou a Plataforma Antidesahucios ao Congreso a comparecer a señora Ada Colau na Comisión de Economía no ano 2013. En xaneiro deste ano, tamén o noso grupo no Congreso presentou a proposición non de lei sobre a suspensión de lanzamentos sobre vivendas habituais de colectivos especialmente vulnerables, para que se prorrogue a denominada moratoria hipotecaria a que se acolleron ata data, según o Ministerio de Economía, Industria e Competitividade, 22.850 familias. A moratoria que estableceu o Real Decreto 1/2015 establece que no seu artículo 1 que iba a desarrollarse durante 4 anos desde a súa entrada en vigor. Por iso, a nosa portavoz no Congreso, a nosa portavoz de Vivenda, Mar Rominguera, pediu que se prorrogue, porque nestes anos as circunstancias económicas que existían no momento en que se aprobou a moratoria non desapareceron e, por desgracia, aínda continúan, por iso ampliouse. Por iso, dende o noso Grupo Socialista, advertimos a escasez de medidas para facer fronte aos desafiuzamentos de familias en risco de exclusión social e ante a expectativa de que o novo Plan 2018-2021 poida contemplar novas medidas, consideramos necesario prorrogar a suspensión de lanzamentos ás familias en esta situación de especial vulnerabilidade, co obxecto de evitar que poida volver a materializarse este risco de exclusión social. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Teso. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Teño que empezar dicindo que, dende o Grupo Municipal do Partido Popular, en abril de 2016, solicitamos ao Concello de Pontevedra que se sumara ao programa de vivendas baleiras. En maio do mesmo ano, é dicir, hai exactamente un ano, trouxémolo a este pleno e aprobouse por maioría da corporación. En outubro do 16 preguntamos ao Goberno do señor Lores que pasaba coa adhesión a este programa. E pasou un ano e aínda seguimos igual, sin formalizar esa adhesión. Ese é o respecto que vostedes teñen aos mandatos plenarios. Por outra banda, resulta inaudito que a Marea traia esta proposta a pleno cando precisamente os concellos nos que goberna, como a Coruña, se nega a adherirse ao programa de vivendas baleiras, o Concello de Santiago, malia ter asinada a adhesión ao anteito programa en setembro do 16, leva máis de 8 meses sen facer nada por poñelo en marcha, polo que os concellos gobernados pola Marea están impedindo aos seus cidadáns acceder a vivendas en alugueiro a prezo reducido e coa posibilidade de acceder ás axudas do bono de alugueiro social cando cumpren os requisitos establecidos. O primeiro que ten que ocorrer, señores da Marea, é que sean vostedes coherentes e non que o único que fan é propaganda. A Xunta de Galiza, que non fai propaganda, senón que promove a axuda a estas familias desfavorecidas, ten 12 medidas que fan fronte aos desafiuzamentos e en defensa do dereito á vivenda. A primeira é a dación en pago das vivendas protexidas. A segunda, realoxo de afectados por execucións hipotecarias, aprazamento xudicial dos desafiuzamentos, programa Reconduce, plan Rehabita para facilitar o acceso á vivenda dos máis necesitados, vivendas da Sareb ao servicio das necesidades sociais, acordo co Valedor do Pobo para a atención dos problemas en materia de vivenda, bancos comprometidos coa Xunta a non realizar desafiuzamentos, bono de alugueiro social, censo de vivendas baleiras, asesoramento xurídico gratuito aos afectados por proceso de desafiuzamento, e o programa de vivendas baleiras para alugueiro social, que aquí está aprobado pero que non se vai levar a cabo polo que se ve. Anunciamos a nosa abstención. Moi bo día a todos e a todas. Cinguíndonos o tema que nos trae aquí, decir que a respeito do primeiro e do segundo punto, como xa manifestamos na comisión, amosamos o noso acordo coas 5 medidas que promove a plataforma de afectadas e afectados pola hipoteca. As propostas desta plataforma están a ser presentadas nestes momentos, nestes meses, aos grupos parlamentares do
Congreso dos Deputados, e dende este pleno coido que debemos amosar o noso apoio para que se produzan os cambios legislativos pertinentes polos que se modifiquen legislativamente dunha vez as situacións abusivas que se viviron durante xa demasiado tempo. A respecto ao terceiro punto, propiciamos unha modificación na súa redacción, xa que consideramos máis acaída, xa non só a nivel legal, como así se nos advertiu por parte do secretario, en este caso da Comisión, sino tamén porque reflexa o que ven acontecendo no noso propio Concello, é dicir, que os medios do Concello non se puxeron e se poñen ao servizo dos alzamentos. Polo tanto, o noso apoio a esta moción. Moitas gracias, señora Ribeiro. Señora Moreira, non? Ten a palabra. Sí. A nos parece un tema moi importante, como algúns dos outros concelleiros, porque temos datos. Temos datos do Consello Xeral do Poder Xudicial do Estado Español entre o 2007 e 2010, preto de 300.000 execucións hipotecarias. As previsións falaban entre 2011 e 2012, 500.000. Pero non é hasta o ano 2014 cando o Instituto Nacional de Estadística publica por primeira vez a Operación Estadística sobre Execución Hipotecaria cos datos das iniciativas e inscritas no Rexistro da Propiedade. Así sabemos que no ano 2014 se registraron 119.442, das cales 3.182 pertencen a Galicia. E máis, un tercio destas pertencen á provincia de Pontevedra, exactamente 1.151. No ano 2015 se registraron 102.477, pertencen a Galicia 2.570 e a provincia de Pontevedra 1.117, superando neste caso a provincia de Coruña. No ano 2016 se registraron 72.941, 1.564 en Galicia e a provincia de Pontevedra supera a metade delas, con 636 inscritas. Non quere decir que estas execucións que se inician se tramiten e rematen hasta o final, pero as medidas que se están levando a cabo neste momento igual non son suficientes. Por outra banda, o Estado español asumiu compromisos xurídicos en materia de dereito á vivenda, ao ratificar tratados internacionais vinculantes, como son a Declaración Universal de Dereitos Humanos e o Pacto Internacional de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, onde se concretan o dereito a unha vivenda adecuada e definen os desaloxos forzosos como unha das principais vulneracións do dereito á vivenda. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Se non hai máis intervencións, sométese o punto a votación. Votos en contra da moción. Ningún. Abstencións. 8. Votos a favor. 15. Apróbase por maioría. Bueno, 15 non. 13. Faltan 2 aí. Apróbase por maioría da corporación. Pasamos... 13. 17. Pois 17, señor secretario, sempre atento. Mire o contable que xa me... Sí, vale. Como? Non, ten que ser 15. Si fan tanto 17, 8, 25, non. Pasamos ao punto número 11. 15, tiña que ser. Proposición do Grupo Municipal, eran 17, están faltan 2. Proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos sobre o estado de instalacións deportivas da Xunqueira. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da comisión que añude ao botón. Que non sei, aí está. Eso. Dictaminouse a presente proposición pola Comisión de Benestar Social de marzo de 2017, favorablemente, cos únicos votos en contra do representante do Grupo Municipal do BNG.
Gracias, señor secretario. Señora Rey, tenga palabra. Gracias. Los ayuntamientos deben velar por el mantenimiento de las instalaciones deportivas existentes y que son necesarias. Tras recibir numerosas quejas de clubs, de padres y de jugadores, realizamos un informe sobre el estado de las instalaciones deportivas de Asunqueira a día de hoy. Asunqueira es una de las instalaciones más importantes de nuestra ciudad y su estado deja entrever la dejadez que sufre su falta de mantenimiento. En el campo 1, por ejemplo, hay deficiencia en la iluminación interior en vestuarios, aseos o almacenes cuya sustitución se prolonga en el tiempo, inundaciones continuas en aseos, iluminación insuficiente en los campos, estado deplorable del almacén. En el campo 2, pues un poco lo mismo, deficiencia en los servicios de mantenimiento, inundaciones continuas, iluminación interior en vestuarios, techos inacabados y claraboyas llenas de óxido y suciedad, paredes y techos con enormes manchas de humedad, pintura caída, bancos sueltos, suelos deteriorados. Y es por ello que nuestra propuesta de acuerdo instamos a que se realicen por los servicios técnicos municipales los informes necesarios de las deficiencias y carencias de las instalaciones deportivas de Asunqueira para saber el estado en el que se encuentran y así poder priorizar la realización de las acciones más urgentes y posteriormente acometer las demás, y que se acondicione el almacén para cubrir las necesidades de todos los clubs. Muchas gracias, señora Rey. E que me levanta a man, é que teño aquí unha dificultad, non teño os nombres aquí, non sei quen é o que pide a palabra do Partido Socialista. Ninguén, do Partido Popular. Señora Beigón, ten a palabra, creo que este. Pode ser este. Yo le di ya. Sí. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras y señores concejales, compañeros de esta corporación, funcionarios del ayuntamiento, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes al pleno de hoy. Señora Rey, doña María, el 29 de marzo de 2016, es decir, el año pasado, este grupo municipal del Partido Popular trajo a pleno una moción que llevaba por título Construcción de un nuevo terreno de juego en el campo de fútbol de hierba de Asunqueira y adecentamiento de sus espacios complementarios, que, dicho sea de paso, resultó aprobada por unanimidad de todos los grupos políticos que conforman esta corporación. Leída detenidamente su moción, como sabe que siempre hago, y comparando ambas, la similitud es grandísima. Apenas se aprecian diferencias. Pero no está de más que se abra de nuevo el debate sobre el lamentable estado de conservación y la falta de mantenimiento de las instalaciones deportivas municipales dependientes de este ayuntamiento. Y además, con su moción, seguramente, señora Rey, doña María, sin pretenderlo, nos abre a los demás grupos de la oposición una nueva línea de trabajo, que es presentar mociones para que se ejecuten las mociones que previamente fueron presentadas y aprobadas por este órgano de máxima representación política de los ciudadanos de Pontevedra en el Gobierno municipal, que es el Pleno. La Junta de Gobierno local aprobó la adjudicación a la empresa Mecanosport para renovar el campo de hierba sintética de Asunqueira, que fue el primer campo de hierba que tuvo la ciudad y que hoy en día pues, tiene prácticamente su vida útil totalmente agotada, por un valor de 363.233,0,1 euros. Este campo se construyó en el año 1999 y fue objeto de una pequeña remodelación en el 2005. Y por eso precisa ahora de otra remodelación a fin de poder contar con buenas prestaciones deportivas para que sean una garantía de calidad y sobre todo de seguridad para los jugadores, que es algo que reclamamos en nuestra moción. El proyecto dispone de un plazo de ejecución de 2 meses y se contrató el pasado mes de octubre, mediante un procedimiento negociado sin publicidad. Pero el Concello y la empresa adjudicataria han acordado posponer al máximo la ejecución para no entorpecer el desarrollo de las competiciones. ¿Y con quién han hablado? Con nadie. ¿Y nadie quién es? ¿Quién es nadie? ¿Es una persona vinculada al mundo del deporte? No, nadie es una persona que... Bueno, nadie no es ninguna persona. Nadie es nadie. Pues realizar las obras en primavera resulta que es el momento menos propicio e indicado para hacerlas, dado que en este momento se están celebrando los últimos y disputando los últimos partidos de Liga y de final de temporada. Hay que decir que a este triste estado de conservación de la instalación
estará la zona de la cafetería, ese servicio de bar que este gobierno municipal no ha querido licitar y que hoy en día es una caseta en la cual pues, está toda rodeada de sillas que están allí amontonadas con otros cachivaches y enseres. En materia, para denunciar las injusticias en materia deportiva, así como en las demás, pero concretamente en esta, señora Rey, este grupo, tengo que decirle que es inmune al desánimo. Ahora bien, para nuestro alcalde, Pontevedra es la ciudad del deporte. Es una frase que no se cansa de repetirla allá donde yo lo escucho hablar de esta materia. Cuando los clubes deportivos de la ciudad agonizan porque en lo que va de mandato no se le pagaron las subvenciones, Pontevedra es la ciudad del deporte. Cuando no hay instalaciones deportivas y están en mal estado, como esta que usted presenta ahora, esta moción, señora Rey, para el alcalde de Pontevedra, Pontevedra es la ciudad del deporte. Cuando se aprueba una novena prórroga irregular de las piscinas de Campolongo que mantiene en vilo a casi 55 familias, Pontevedra es la ciudad del deporte. Cuando se prometieron 5 campos de fútbol que a día de hoy no hay ni uno solo hecho, Pontevedra es la ciudad del deporte. Por eso esta frase del alcalde, para maquillar la realidad, la cruda realidad, está muy bien. Hay que reconocer que nuestro alcalde en materia de propaganda es un maestro. Yo mismo me estoy pensando en pedirle una frase, dado que tengo un Citroën GS que no doy vendido. Pero lo cierto es que el deporte pontevedrés sufre, llora y suplica que nuestro alcalde solucione sus problemas, satisfaga sus necesidades y que incluso anime a nuestros deportistas. Miren, la semana pasada el señor Moreira tuvo que recibir a un grupo de 8 niños, perdón, a un grupo de niños, eran 10, pero pudieron venir, creo que fueron 7, 8, cuyas edades oscilaban entre los 8 y 12 años que asistieron este fin de semana, es decir, ayer y antes de ayer, a Benidorm al Campeonato de España de Kickboxing. Son integrantes de la Asociación de Boxeo Pontevedra, porque el alcalde de su ciudad no le dio la gana de recibirlos y le dio la espalda. Mientras estaba celebrando este pleno, recibí un WhatsApp que me ponía: llevamos para Pontevedra 3 oros, 7 platas y 2 bronces. Sin embargo, en lo que va de temporada, en los partidos del Teucro, yo sí he visto al señor Fernández, a don Agustín, al señor Puentes, don Iván, al señor Moreira, don Jacobo, y a otros concejales, y a algún otro concejal, pero nunca he visto al alcalde de Pontevedra. Eso sí, el día que el Teucro estaba ascendido, el Teucro ya que había sido campeón, estaba allí el alcalde para entregar la copa y, como no, para hacerse la foto. Señora Rey, este es un mal con el que el deporte de Pontevedra tiene que convivir. Antes tenían la disculpa de si el modelo de gestión era el IMD. Ahora ya no existe el IMD y se tendrán que inventar cualquier otra disculpa. Lo que sucede es que los pontevedreses, que no son tontos, ya se han dado cuenta y saben que el alcalde de Pontevedra, el empleo y el deporte en esta ciudad le importa un pito. En definitiva, por todo lo anterior, señora Rey, vamos a votar su moción a favor. Muchas gracias. Señora Beigón. Señora Ribeiro, ten a palabra. Día outra vez. Coido que por respeto a quen propón esta moción vou a cinguirme, non? A mesma, non? Porque todo demais, a verdade, o noso voto que xa está coñecido, porque así foi dito na comisión correspondente, ben motivado porque estamos a falar dunha zona deportiva da nosa cidade que recibe cada mes a miles e miles de deportistas en as que, ademais de ter un plan de mantemento das mesmas, o que sí que é certo é que a súa vida útil está a chegar ao seu límite, e isto non é por outra cousa máis que polo gran uso das mesmas. Estamos falando das instalacións deportivas da zona da Xunqueira, o pabellón multiusos, os diferentes campos, etc. O noso voto en contra, como digo, viña motivado porque se está traballando, coido que a vindeira semana xa poderemos presentar, pois no proxecto de remodelación global de todas estas instalacións. Estas instalacións teñen moitos anos de vida, insisto, están construídas en un espazo que sempre deu os seus problemas,
necesita de verdade pois ese traballo a fondo nas mesmas. Xa non cabe moitas máis pequenas reparacións que sí que se están facendo e de xeito continuado, senón que hai que acometer esa gran reforma. E por iso se lle explicou no seu momento na comisión a concelleira de Cidadáns que o motivo do voto en contra era ese. Grazas. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. Esos miles de deportistas representados por 5 clubs han entregado un escrito pidiendo aún más cosas de las que pido yo en el Ayuntamiento en fecha 2 de abril. Todavía no han recibido respuesta. Y en cuanto al proyecto, que yo sí que se lo escuché en la comisión, lo he pedido, lo he leído, lo he vuelto a leer, porque yo de proyectos de obras mucho no entiendo, pero a fuerza de leerlos voy cogiendo un poco de capacidad interpretativa, y por ningún sitio del proyecto viene nada de lo que nosotros estamos pidiendo, absolutamente nada. Grazas. Se non hai máis intervención, sométese o asunto a votación. Votos en contra. 11. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. 13, pode ser? Apróbase por maioría. Pasamos ao punto número 12, proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para confeccionar un censo das instalacións deportivas municipais do Concello. Señor secretario, ten a palabra. Determinouse na Comisión de Benestar Social tamén de xeito favorablemente, cos votos a favor do Grupo Municipal do PP, de María Pontevedra, do PSDG, PSOE e Mixto Ciudadanos, e abstencións do representante do Grupo do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señor Abigón, ten a palabra. Bueno, muchas gracias de nuevo, señor alcalde. Con la brevedad que me caracteriza, hoy en día decirles que es imposible pensar que para conocer las películas en el cine haya que asistir a ver la cartelera, Basta con un clic para conocerlo. Pues esta es un poco la idea principal de esta moción, dado que hoy en día hay un importante número de pontevedresas y pontevedreses que han incorporado a sus hábitos saludables de vida el hacer ejercicio, haciendo uso activo de las instalaciones y de los equipos deportivos de titularidad pública, pues la presentamos con este motivo. También, dado que las instalaciones deportivas como soporte del hecho deportivo condicionan de manera muy importante la práctica deportiva, es decir, incitan a hacer deporte en una ciudad, un elemento esencial en la gestión de la política deportiva municipal ha de consistir en la difusión de todas aquellas instalaciones que permitan su acercamiento a todos los ciudadanos que así lo precisen, siendo necesario para ello la elaboración de un censo específico en esta materia. El objetivo de este censo no es ni más ni menos que recopilar, elaborar, evaluar y publicar todo el compendio de instalaciones deportivas de Pontevedra, sea mucho, sea poco, y es también de actualizar los datos de los equipamientos y espacios que ofrecen los agentes deportivos, como pueden ser clubs, asociaciones, federaciones y los propios usuarios de la ciudad. Pues no hay que olvidar que la decisión de practicar deporte tiene que resultar materialmente fácil, lo que aconseja prosumar los lugares de entrenamiento y la práctica a las personas interesadas. Por lo tanto, elevamos al Pleno para su debate y aprobación la siguiente propuesta. Punto 1, confeccionar un censo de instalaciones deportivas municipales del Ayuntamiento de Pontevedra, incluyendo en el mismo una ficha técnica detallada de cada una de ellas, similar, no tiene por qué ser igual al del Censo Nacional de Instalaciones Deportivas del 2005 que utilizó el Consejo Superior de Deportes. Y el punto 2, aquí hago una modificación con respecto a la moción, dado que fue presentada en un momento donde sí existía el Instituto Municipal de Deportes, y que es difundir el citado censo en la web del Concello como en el blog del Servicio de Deportes. Y por lo cual pido esta modificación que se había presentado en su día cuando fue registrada. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señora Beigón. Señora Ribeiro, ten a palabra.
Pois a respecto desta moción, o noso voto en contra da mesma ben motivado porque non é unha prioridade neste momento da Concellería de Deportes a realización dun censo das instalacións deportivas que existen no noso Concello. Pero tamén quero indicarlles que no Servizo de Deportes teñen a súa disposición pois a relación de infraestructuras deportivas de titularidade municipal con súas características técnicas, dimensións, ubicación, etc. A esta relación de instalacións municipais habería que sumarlle aquelas instalacións dependentes a día de hoxe de outras administracións, como poden ser a Xunta de Galicia, a Universidade de Vigo, instalacións privadas, de asociacións veciñais, etc. Pero indicarlles tamén que destas instalacións están a información no Servizo de Deportes. Eu coido que non hai cidadán en Pontevedra onde, cando menos, as instalacións de titularidade municipais non sepan ubicalas e achegarse a elas como así o indican os miles e miles de persoas que cada día, cada fin de semana, disfrutan das mesmas, non? Por iso indico que facer en este momento un censo con todas estas instalacións non é unha prioridade de todos xeitos. Quen ten a responsabilidade do censo de instalacións deportivas é a Xunta de Galiza, que o sabe moi ben o ponente, porque así está disposto na lei, e a propia Xunta de Galiza ni siquiera ten colgada que nos remite o Consello Superior de Deportes, pero ali están todas as instalacións deportivas existentes como ten que ser legalmente. Polo tanto, insisto, votamos en contra desta moción. Moitas grazas, señora Ribeiro. Señora Beigón, ten a palabra. Gracias de nuevo, señor alcalde. Señora Ribeiro Doñanzos, permítame que le haga una corrección. Usted dice que no es una prioridad para ustedes el censo de instalaciones. Lo que no es una prioridad para ustedes es el deporte, porque usted me dice que hay un listado que yo, pues sinceramente lo tengo aquí, son dos hojitas, que esto es una trapallada, ¿vale? Esto no llega ni a trapa, no es una trapallada, no llega ni a trapa. Mire, la baja calidad técnica e informativa de esto es pésimo. Esto es pésimo. Y le diré más, esto es equiparable en calidad al blog del Servicio de Deportes, que a día de hoy aún siguen conservando los estatutos del Instituto Municipal de Deporte. Espero que el señor Ubiña, don Alberte, meta mano en este asunto, porque tienen allí los estatutos que no están en castellano y no están en gallego. Y que además, repito, esos estatutos hoy en día ya no están en vigor. Bueno, en cualquier caso, las instalaciones deportivas de esta ciudad las podríamos titular que van de caballo pa' burro. De caballo pa' burro. Ese es el titular de las instalaciones de esta ciudad. Yo entiendo que ustedes se avergüencen de las pocas que tenemos. Lo entiendo. Lo que no entiendo, sinceramente, es la jeta que le echan porque quieren sustituir el censo con una galería de fotos en la página web del Concello de las instalaciones deportivas de otras administraciones, como por ejemplo las del CGTD de la Xunta de Galicia, que por cierto no les han pedido permiso para utilizarlas. También han utilizado las fotografías de las piscinas de Pontemuiños, han utilizado las piscinas de Pontillón do Castro, han utilizado fotografías del Estadio Municipal de Pasarón, que no es de gestión municipal. No sé cómo no ponen fotos de las carreteras del municipio por aquello de que se practica el ciclismo, fotos de los montes por aquello de que ahí también se puede practicar la caza, de los ríos y las rías para la práctica de los deportes náuticos, o incluso del cielo de Pontevedra para los deportes aéreos, la colombofilia y la colombicultura, que si no sabe lo que son, se lo explico. Se dan cuenta de que todo, al fin y al cabo, es propaganda. Propaganda. Pontevedra es la ciudad del deporte. Bueno, pues nada más. Tomen nota si quieren y que los vecinos de Pontevedra, como les digo siempre, en las próximas elecciones municipales, si no cambian su voto, que no les voten. Muchas gracias.
Señora Ribeiro, ten a Son palabra. a corrección de caballo para burro ou de cabalo para burro, pero pa é novo. Sométese o asunto a votación. Votos en contra da proposta do señor Abeigón. 11. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. 13. Apróbase por maioría da corporación. Pasamos ao punto seguinte, que é o apartado C, control e seguimento do goberno local. Punto número 13, dación de conta do informe de intervención do órgano de xestión orzamentaria e contabilidade sobre o seguimento de inversións financieramente sostibles, exercicio 2015-2016. Alguna intervención? Se non hai intervencións, dáse por dado conta, valga a redundancia, e pasamos ao 14, dación de conta do estado de execución de ingreso e gasto no Concello dos seus organismos autónomos referidos ao primeiro trimestre de 2017. Alguna intervención? Sí que hai unha intervención. Señor Domínguez, ten a palabra. Brevemente, muchísimas gracias, señor alcalde. Bueno, vamos a hablar del primer trimestre y la información económica que ha enviado a Madrid el Servicio de Intervención. Mira que era difícil, señor Lores, pero esta vez se ha superado. Si el año pasado fue un auténtico desastre, este ha sido todavía peor. Vemos el capítulo 6, que es el que importa, el de la inversión real, y de verdad que da pena. Es una vergüenza que solo se lleven gastados 928.563,69 euros de un total de 19.941.150. Yo me pregunto, usted, señor Lores, todo el día, ¿qué hace? Se levanta por la mañana, desayuna, va a entregar un ramo de flores a alguna persona de cierta edad, y luego, ¿qué hace? Es que no me lo explico. ¿Cómo es posible que el Concello solo lleve gastado 900.000 euros de los 20 millones que tiene para inversión en este año? ¿Cómo es posible? ¿No le preocupa este tema? ¿Lo sabía? O quizás ni siquiera lo sabía. Es que no puede ser. Ustedes abocan a Pontevedra al llamado superávit por incompetencia. De verdad, no llevan a cabo ninguno de sus proyectos, pero solo hay que ver el gobierno local para ver cómo está. Uno en Santiago haciéndole la cama al alcalde. Otro en la Diputación cuando viene, que muchas veces, en cuanto se van los periodistas, se va. Otra que nos dice que está todo el día de viaje y se dedica a reunirse una y otra vez sin llevar ningún proyecto adelante. Yo entiendo que usted esté cansado y que se dedique a hacer labores de representación, se lo ha ganado, me parece bien. Pero si usted no tiene fuerza para hacerlo, tiene que tener autoridad para exigirlo. En serio, nos van a dar millones de Europa, felicidades, todo es fenomenal. Pero si no son capaces de llevar los proyectos adelante, si no gastan el dinero. Lo que digo, superávit por incompetencia terrible para la ciudad. Muchísimas gracias. ¿Queres intervir? Señor González Carballo, eu creo que é inútil, pero tú... Sí, no, é que ustedes que hacen? Toman guindilla pola mañán? Tómana? Porque claro, chegan hoxe cun discurso así un pouco fora de lugar, queren aí arrear estopa, etcétera, etcétera, e non cuela. Non cuela porque, vamos a ver, primeiro teñen que saber do que falan. E a ignorancia é moi atrevida. Un contrato de 200.000 euros é un contrato menor. Un contrato que é de máis de 300.000 resulta que non é procedimento abierto. Tamén nos dixeron por aí. É dicir, bueno, primeiro, casi mellor enterense do que falan. Porque, mire, os orzamentos dos que usted fala son eses que vostedes recurriron, teñen recurridos e puxeron todos os atrancos posibles. Por tanto, non me pida, podría contestarlle que non é o caso, non me pida axilidade en algo que eu poño paus na roda. Porque, claro, é unha contradición intrínseca en si mesmo. Bien, pero, mire, teria que empezar a saber mirar as cousas porque eu supoño que vostede algún día aspira a ser concelleiro de Economía neste Concello do Goberno. Bueno, salvo que nos larguen a todos, que tamén entraría dentro das súas posibilidades. Pero vamos, o importante aquí é o que está adxudicado, que pasa de 10 millóns de euros. E mira, xa que estaba preocupado, a día de hoxe, 1.947.000 pagos, o sea, casi 2, a día de hoxe. Pero
dentro dunha semana ese local que non queren vostedes comprar, o vamos a pagar tamén dentro dunhas semanas, vamos, e xa sube outro millóns máis. Non se preocupe, nos vamos a xestionar e sabémoslo facer. E vostedes, en todo caso, aprendan a ver os documentos, porque é importante se un día queren gobernar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Domínguez, ten a palabra. Muy brevemente, a lo mejor he leído yo mal el documento, estamos hablando del primer trimestre. Y voy a leer aquí, con cuidado, estimación créditos definitivos al final del ejercicio, inversiones reales, 19.941.150,01. Obligaciones reconocidas netas, 928.563,69. Menos del 5%. El recurso a los presupuestos no ha enlentecido ningún trámite administrativo de este Concello. Si usted me quiere hablar, dentro de una semana, hablaremos de los reconocimientos del segundo trimestre, que no tengo ningún problema y que estoy seguro que también van a ser un desastre, a pesar de gastarse 1 millón en un edificio. Esto es una incompetencia absoluta, se lo digo de verdad. Ojalá se gastasen el dinero, ese dinero va a quedar otra vez como superávit, hablarán de usted de un grandísimo superávit, pero es por incompetencia, porque no saben llevar los proyectos a cabo, no lo gastan, de verdad. Y de verdad, es que mucho dinero que tienen comprometido, lo tienen comprometido para obras, para después, para las elecciones de dentro de 2 años. Yo le digo, gasten el dinero ahora, por favor. Muchas gracias. Queda dado conta. Pasamos ao punto número 15, dación de conta da información suministrada ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas en virtude da orden 2105 de 2012, de 1 de outubro, correspondente ao primeiro trimestre de 2017. Alguna intervención? Non hai ninguna intervención, polo tanto, queda dado conta. Dación de conta, punto 16, dos listados aos que fai referencia o artigo 4 da Lei 15/2010, de 5 de xullo de modificación da Lei 3/2004 de 29 de decembro, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais correspondentes ao primeiro trimestre de 2017. Se non hai tampouco intervencións, pasamos ao seguinte punto, punto 17, dación de conta de expediente de modificación de crédito 1, 2 e 4 de 2017. Alguna intervención? Non hai. Punto 18, dación de conta de acordo da Xunta de Goberno Local de datas 18 de 4 de 2017, 21 de 4 de 2017, 2 de 5 de 2017 e decreto da Alcaldía 18 de 4 de 2017, 21 de 4 de 2017 sobre delegación de competencias. Se non hai intervencións, pasamos ao seguinte punto, coñecemento de resolucións e decretos, tampouco, e pasamos ao punto número 20, interpelación do Grupo Municipal do Partido Popular ao alcalde sobre as razóns de participación da alcaldesa accidental nunha homenaxe a Fidel Castro no Teatro Principal o día 29 de abril. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, o pasado 29 de abril celebrouse en Pontevedra, neste mesmo lugar, un acto de homenaxe ao ditador Fidel Castro que, segundo a información que temos, foi organizado pola Asociación de Amizade Galego-Cubana Francisco Villamil. Do anuncio chamounos, señor Lores, especialmente a atención que no cartel de intervintes figuraba o alcalde de Pontevedra, xunto con outros insignes intelectuais como Willy Toledo, ao que, por certo, vostede non lle ten tampouco nada que envidiar, polo menos en canto a dotes cómicas. E créame, señor alcalde, en que nós estábamos no pleno convencemento de que a súa intervención ia ser en calidade de membro do BNG ou de calquera outra plataforma cidadá ou asociación, pero para a nosa sorpresa se nos confirmou, e ademais así se publicou nos medios de comunicación, que vostede ia intervir en calidade de alcalde de Pontevedra. Como comprenderá, nós non temos nada que obxectar a que o señor Fernández Lores acuda nos seus ratos libres a actos de ensalzamento de ditadores fora da súa esfera institucional. Nos parece lóxico porque, bueno, desto de ensalzar ditadores sempre se acaba pegando algo, non? Pero sí que temos moito que dicir cando quen intervén nun acto como ese é o alcalde de todos os veciños de Pontevedra. E dese xeito, este Grupo Municipal do Partido Popular manifestou públicamente a súa disconformidade rotunda con esa participación do que, ao noso entender, debería ser o alcalde de todos. Non sabemos se esta mostra de desaprobación, por certo, compartida por moitos veciños, tivo algo que ver
con que finalmente vostede non participara neste acto, baixo unha excusa bastante acaída para o momento de que non chegaba a tempo dunha das súas viaxes. Pero a realidade é que na súa ausencia participou a tenente de alcalde. Non hai dúbida sobre se participou tamén a título particular ou como membro dun partido político ou como cargo institucional, pois na axenda oficial do Concello de Pontevedra figuraba con toda claridade como acto oficial a participación da teniente de alcalde do Concello de Pontevedra como nunha homenaxe a un ditador. Por lo tanto, no noso nome, no nome de veciños de Pontevedra que a verdade están molestos con esta participación súa do Goberno de Pontevedra nun acto de homenaxe ao ditador Fidel Castro, queremos coñecer realmente cales foron as razóns que o levaron a aceptar a participación neste acto, creemos que tan indigno para o sentir común de Pontevedra. Moitas gracias. Moreira, eu teño que decir que non fun efectivamente a esa homenaxe porque estaba fora da cidade, non? Tamén teño que decirlle que se hubiera estado, hubiera ido con todo o orgullo do mundo. E como non estaba, había unha alcaldesa en funcións, que foi a que foi. Por lo tanto, eu non entendo moito a pregunta, pero en todo caso a alcaldesa en funcións lle explicará as razóns da súa asistencia como alcaldesa en funcións de Pontevedra a esta homenaxe a Fidel Castro. Moitas gracias. Aí vai. Señora Carmen da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. A razón pola que asistimos a homenaxe a Fidel Castro e porque se facía de xeito oficial, entre outras cousas, é porque o Estado español ten relacións diplomáticas e formais co Estado cubano. Asistía a esa homenaxe o cónsul xeral de Galiza, de Cuba en Galiza, por exemplo. Pero asistimos por máis cousas. Asistimos porque Fidel Castro é un símbolo da independencia de América. Asistimos porque é un dos símbolos máis importantes do mundo hispánico que tantas veces foi glorioso e que tantas veces se despreciou. Esa foi a razón fundamental pola que asistimos, porque é un símbolo da independencia de América. E esas palabras non son miñas. Esas son as palabras que sobre Fidel Castro dixo Manuel Fraga cando no ano 98 visitou oficialmente a illa de Cuba por segunda vez. Nos, naquelas alturas, no ano 98, eu persoalmente tiven que conformarme con estar presente nun acto que Fidel Castro protagonizaba en Matosiños con motivo dun cumio iberoamericano. En ese mismo ano 98, cando Fraga visitou oficialmente como presidente do goberno galego, non como Manuel Fraga Iribarne, descendente de cubanos, de migrantes cubanos, sino como presidente do goberno galego, e dixo estas palabras de Fidel Castro, pois non podemos ir na visita oficial, porque no ano 98 estábamos na oposición. E, pois, Manuel Fraga, non sei se convidou daquela altura alcalde de Pontevedra, pero a nós, concelleiros da oposición, non nos invitou para formar parte desa delegación oficial. O que si lle pediría ao señor Moreira é que, estando prevista unha visita oficial do señor Mariano Rajoy, acompañado polo rei do Estado de España, que asistiu tamén de forma oficial ao enterro, o funeral oficial de Fidel Castro en Cuba, asistiu Felipe VI en representación do Estado español, pois o que si lle pediría é que, dado as súas posibles influencias co actual presidente do goberno do Estado español, pois que lle diga que sería para nós e para min en concreto unha honra acompañalo nesa visita oficial que está previsto realizar a Cuba e que polas informacións que hai tanto da embaixada cubana como do propio goberno será antes de que Raúl Castro deixe o goberno. Raúl Castro e Fidel Castro, que son fillos predilectos do Concello de Láncara, co apoio do Partido Popular. Entón eu pensei, se o Partido Popular en Láncara, co beneplácito de Núñez Feijóo, por suposto, di que son fillos predilectos Fidel Castro e Raúl Castro, que menos que o Concello de Pontevedra asista de forma oficial a unha homenaxe que se lle fai a un que foi símbolo da independencia de América, según opina Manuel Fraga, en Pontevedra, na que ademais había representacións oficiais do goberno cubano e do Estado cubano.
A verdade, non pensei en todas esas cousas que vostede está dicindo, dadas todos os antecedentes e a boa relación que sempre houbo entre os gobernos do Partido Popular de Galiza e o goberno cubano. Nada máis. Grazas, señora da Silva. Non lle quedou claro, señor Moreira? Non. Home, sí, ten dereito a... Eu preguntaba se lle quedara claro ou non, porque nós non creo que vayamos a incidir máis na resposta, porque xa está moi clara. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias. Pensei que me iba a denegar o uso da palabra copiando esas formas de dictadores, pero bueno. Moi amable, eso é moi amable. Señor Fernández Lores, mire, os veciños de Pontevedra, como vostede ben sabe, non lle deron a maioría absoluta. Sei que lle proe, pero foi así. Iso significa que a vostede lle correspondeu gobernar, pero baixo o control e a fiscalización da oposición. E as reglas de funcionamento son así, lle gusten ou non. E vostede non acepta someterse ao control da oposición. E non acepta porque vostede realmente non resiste ese control, porque non sabe que contestar. Cando se ve asediado, pois dedícase ou a delegar nunha intermediaria ou a insultar, cousa que me sorprende que hoxe, polo momento, todavía non recibira ningún insulto. E leva vostede 18 anos alcalde, e mire unha cousa, os nacidos no ano no que vostede entrou de alcalde xa están cumplindo a maioría de idade, pero eles recibiron unha educación neses anos, pero vostede a perdeu. A perdeu porque non está cumplindo o regulamento. O regulamento di que, cando se fai unha interpelación, ten que respostar o interpelado. E a tenente de alcalde acudiu en delegación súa porque vostede non podía acudir, e quen ten que dar explicacións é vostede e non ela. Eu entendo que vostede teña ganas de xubilarse e descansar, como xa ten dito, é lei de vida, é comprensible, o entendemos e o respetamos. Pero, mentre siga aquí, señor Fernández Lores, vostede terá que someterse a control da oposición e a cumplir o regulamento. E o regulamento, como lle acabo de dicir, di que cando un concelleiro interpela ao alcalde, o alcalde debe respostar. Por unha razón moi sencilla, para que lle preparen a resposta. Esta vez lle demos moitos días máis, e aínda así. Vostede non ten máis que ler o que lle escriban, creo que non é moi complicado, pero sabe que nin fai falla que o escriba vostede, pero creo que o seu agotamento chega a un punto tal que hasta lle costa ler e agora xa delega noutras persoas para contestar. En todo caso, contestolle as declaracións ou a intervención da súa tenente alcalde, non deu ninguna explicación razonable para participar nunha homenaxe a un dictador. Non se poden confundir relacións institucionais internacionais nas que hai que tratar con outros países. Por certo, que eu saiba, Pontevedra todavía non é unha república independente e non ten competencia en materia internacional de relacións internacionais. E, polo tanto, unha cousa é manter a relación institucional como se mantivo polo goberno de Fraga e rendimentos positivos tiveron esas relacións para Galicia e incluso para España, e outra cousa é, unha vez falecido, facer homenaxes a un dictador. E sorprende que a súa delegada neste acto dixera, como ao parecer dixo, é unha honra para o Concello de Pontevedra que esta homenaxe se estea realizando aquí. Fidel representa todos os principios e un exemplo de loita pola liberdade de todos os povos. Mire, vou dicir tres nomes: Lorenzo Enrique Copello Castillo, Bárbaro Leodán Sevilla García, Jorge Luis Martínez Isad. Estas tres persoas cubanos, xunto a outras 8 persoas, intentaron daquela secuestrar a pequena lancha Baragua que cubría a ruta entre A Habana e o veciño pobo de Casablanca coa intención de chegar a Estados Unidos o mércoles 2 de abril do 2003. A semana seguinte, estas tres persoas foron condenadas a morte por cometer actos de terrorismo nun suízo sumarísimo que durou menos dun día. En esa data, no 2003, xa vostede era alcalde de Pontevedra, supoño que se lembrará diso. E vostede, a través da súa tenente alcalde, participou nunha homenaxe a unha persona que fixo estas cousas. Esta é a persona a quen vostede homenaxeou, señor Fernández Lores. Fidel chegou a dicir: la revolución cubana, frente a esta condena, dixo: la revolución cubana fue puesta en el dilema de proteger la vida de millones de compatriotas sancionando con la pena capital legalmente establecida. Así é como defendeu el estes tres fusilamentos. É un ditador que, ademais, entre outras cousas, fixo dano a moitos galegos, a moitísimos tamén pontevedreses que no seu momento tiveron que emigrar a Cuba buscando un futuro mellor e que co seu sacrificio foron levantando negocios, facéndose cunha casa, construindo casas, e injustamente se viron privados de repente, se viron sin nada, expoliados
polo réxime de Fidel Castro, nunha afrenta que aínda a día de hoxe a verdade é que non se ten restaurado. E vostede, con esa participación neste acto, señor Fernández Lores, ten insultado a todos eses galegos e as súas familias. A verdade é que noxento que o que ten que ser o alcalde de todos se involucre e o involucre o Concello de Pontevedra nun acto para nós tan humillante para moitas persoas e moitas familias. E vostede trata de suavizar todo, seguramente apelando á chamada revolución, que é como chaman vostedes os golpes de Estado. E sorprende o contraste, tamén hai que dicilo, o contraste da súa actitude neste caso con outros casos, porque, por exemplo, sin irnos moi lonxe, cando a Real Academia Galega acordou a concesión do Día das Letras Galegas 2015 a Filgueira Valverde, vostede se despachou a gusto, dicindo que era improcedente e que lamentaba que alguén tan alineado coa ditadura recibira tal distinción. Dixo, Filgueira Valverde tuvo unha alta actividade dentro do franquismo desde prácticamente todas as responsabilidades e non nos parece a persona máis indicada para dedicarlle a letras galegas. Despois desto, en outubro do ano 14, aquí neste pleno, aprobouse unha moción do Partido Popular que acordaba elaborar un amplo programa de actividades e actos a desenvolver no ano 2015 para difundir e louvar a obra e o legado cultural de don Xosé Filgueira Valverde, chamando a colaboración doutras administracións públicas para conquerir un programa o máis completo posible. Este foi o texto que se aprobou naquela proposta. Os únicos que votaron en contra daquela moción foron os concelleiros do BNG, pero saiu aprobada e, polo tanto, foi un acordo plenario que o Goberno tiña que cumplir. E vostede o incumpliu. Por qué? Porque non teña maioría suficiente? Non, porque non lle gustaba. E agora se vai entendendo por que vostede lle gustan tanto as homenaxes aos dictadores. E, por tanto, o programa, este acordo conlevaba a facer un programa de homenaxe, de actos de homenaxe, e vostede se negou. Pero no caso de Fidel Castro, puso a disposición este teatro de todos, supoño que pagarían por usalo, pero este teatro de todos o puso a disposición dun acto de homenaxe a esa persona, a un dictador, e nese acto participou a tenente de alcalde. E vostede, señor Fernández Lores, polo tanto, ten dúas varas de medir, unha doble vara de medir. Esta intervención, señor Fernández Lores, realmente é un capítulo máis nunha xeira de despropósitos que está vostede facendo nos últimos anos que obedecen a creo que un defecto, digo yo con todo respeto, especialmente insano que ten vostede, que é tratar de xerar división entre os veciños de Pontevedra. O fai sempre, sempre que pode. Négase a condenar o terrorismo de resistencia galega. Baixa a bandeira da Unión Europea, ao mesmo tempo que pon a man para que a mesma Unión Europea lle solte uns euros os fondos do USI, utiliza a sede da alcaldía para facer actos políticos, o seu partido, enfronta os que están a favor da industria cos que están en contra, enfronta os que queren ter liberdade para falar a lingua que eles queiran cos que queren impoñer o galego. É duro, realmente triste, ver como vostede disfruta e se sente cómodo crispando os veciños, xerando división, porque vostede, na realidade, é que navega mellor na división. É outra característica, señor Fernández Lores, dos dictadores, buscar inimigos para que vostede sexa o bo e os outros sean os malos. Por lo tanto, desde o noso punto de vista, reprobamos esta intervención do Concello de Pontevedra nun acto de homenaxe, non era un acto institucional, de relación institucional, era un acto de homenaxe, de ensalzamento a unha figura que, desde logo, ten moitas páxinas negras escritas na historia. Nada máis e moitas gracias. Señor Moreira, vexo preocupado a vostede últimamente, facendo méritos a ver si algo. Ahora, falar de insultar cando usted o fai sistemáticamente, home, non é como moi procedente. Cando contestou a alcaldesa en funcións, perdón, a alcaldesa accidental, era que era a alcaldesa accidental. Eu non estaba en Pontevedra, por lo tanto, é ela que vai. Usted me pregunta por que foi a alcaldesa accidental. Explica yo ela directamente porque ten competencias para asistir aos actos que lle dé a gana. Eu non delego a donde vai a alcaldesa, non delego. Entón, usted preocúpese do seu, faga a campaña, que boa falta lle fai, para que os seus o manteñan aí onde está, con pouco éxito, por certo. Pero, aparte deso, decirlle que, bueno, eu teño pensado, se hai unha cousa que me gusta de todo isto é que eu conocín a moita xente de Pontevedra cando era pequeniño, atendía o de médico, logo despois algúns caseinos, tamén, que a mí me fai ilusión. E seguirei no facendo polo tempo que os pontevedreses consideren. O tempo que os pontevedreses consideren. Porque os cidadáns, usted se arroga a representación de non sei cantos cidadáns. Bueno, vale,
vale? E outros arrogarán a representación de outros. Eu fago o que teño que facer e o que dixen que iba a facer. Eu non mentín a ninguén. Non mentín a ninguén. Xa lle dixen que se estuvera aquí, houbera ido eu a ese. E me quedou pena de non ir. Me quedou pena de non ir. Bueno, usted é moi libre de non ir e de opinar o que opina. É libre de opinar o que opina. Opine usted tranquilamente, pero non insulte. No, hombre, que está grabado todo, ¿eh? Está grabado todo. Está todo grabado. Por favor, está todo grabado. Por lo tanto, si pensa que vai a intentar provocar, está equivocado. Porque, hombre, depende de onde veñan as improcedencias ou os insultos, pois tamén se lle dá a importancia que se lle dá. Usted perdone. Pero o que me diga usted a min, pouca importancia lle vou a dar, sabe? Porque para que lle dé importancia tería que significar algo máis do que significa usted hoxe por hoxe nesta cidade de Pontevedra, vale? Por lo tanto, non hai nada máis que decir. Seguinte interpelación que é do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia PSOE, o alcalde, sobre as consecuencias e efectos de cara ao cumprimento do programa electoral da remodelación do Goberno Municipal. Señor... Gracias, señor alcalde. Bueno, despois destes xogos de esgrima verbal, vamos a falar de cosas un poquinho máis serias e máis pegadas ao terreno, non? A ver, o xeito desta interpelación é que o señor alcalde expoña, nos explique cal pode ser a repercusión e os efectos que a esta remodelación no seu goberno vai a ter cara a estes 2 anos de mandato que quedan, porque creemos que é unha situación importante que se acaba de dar e que é necesario saber como vai a afectar a folla de ruta do goberno os cambios que se producen en ele, porque as causas que motivaron a crisis, creo que, se me permite, voullas a dicir eu, por lo menos tal como vemos dende o Partido Socialista. Esta remodelación é a maior remodelación que vostede fai en 18 anos de goberno, dende que é vostede alcalde. Unha remodelación que evidentemente ao noso parecer e ao parecer de outra moita xente, non de toda a Pontevedra, pero de algunha xente máis de Pontevedra, revela que hai unha certa sensación de fracaso nestes 2 anos. O recoñecemento de unha equivocación ou a visibilización do que algúns vimos avisando de fai certo tempo, que este goberno non acaba de funcionar. E só hai que facer un repaso por algunhas das áreas do seu propio goberno para darse conta desto. Mire, o concelleiro de Infraestructuras sobra a segunda parte da denominación. O concelleiro a secas. Porque en 2 anos que levamos de mandato non se puxo en marcha ningún proxecto que merezca ou admita ese nombre, salvo a paralización da ronda urbana por parte da Deputación, na que el tamén é vicepresidente. Por non falar das plantas de compostaxe da Canicouba que se ia a construir e que xa non sabemos se se vai a construir, ni sabemos cantas miles de toneladas van a ir para ali, despois de 4 anos, unha prórroga do contrato do lixo, uns cuantos miles de euros para unha comunidade de montes, etc. Por tanto, nin se espera que dende a Concellería de Infraestructuras se presenten proxectos que poidan ter ese nome. A Concelleira de Urbanismo ten como xestión máis importante, que non é pouca, é certo, sustituílo a vostede cando se vai de viaxe. Non se lle coñece outra. De feito, renunciou públicamente a levar adiante o encargo máis importante que ten na súa propia Concellería, que é elaborar o novo PEXON. Todos os estamentos sociais e profesionais de Pontevedra claman por un novo PEXON. Todos, salvo vostedes, que de repente se volvieron fervientes creyentes de algo do que vostedes votaron en contra no seu momento. Vostedes nunca creeron unha promoción económica da cidade feita dentro do ámbito municipal, nunca. Este sempre foi un empeño dos socialistas, moitas veces remando contra a súa propia incomprensión. E agora que xestionan vostedes, aplican a súa filosofía. Moita propaganda e pouco traballo. As bases sobre as que se cimentaba a promoción económica da cidade están sendo demolidas pouco a pouco. Basta ver como algunhas das inercias que se crearon se debilitan ao longo deste mandato. No turismo, literalmente pechamos a porta. Pechamos a porta, literalmente. Non hai moito máis que decir. A promoción redúcese
as viaxes que vostede fai para recoller algúns premios otorgados por alguna organización privada, o cual está ben, bo para a cidade, e pouco máis. Agora non fai moito nos despachamos con a transferencia esa da Casa da Luz ao Palacete das Mendoza. Desde o noso punto de vista é un gravísimo error, non? É unha decisión moi pouco madurada, non? Non me esquezo do parking de autocaravanas colocado dunha parcela onde tiña que ir un hotel, o que supón, pola súa parte, unha renuncia á búsqueda de opcións para Pontevedra de incrementar as plazas hoteleiras de calidade, non? Por non falar de outros temas como o feísmo do que falamos fai pouco tempo. En materia económica, baste dicir que o 50% do orzamento de inversións do ano pasado quedou sen executar. Bueno, isto non é achacable só ao Concelleiro de Facenda, todo hai que decirlo, non? Pero é obvio que algunha responsabilidade ten, non? Como ten no relativo á prórroga do contrato da auga e a súa intención de manter a privatización. Auga máis cara, a empresa tremendamente contenta, falta de transparencia no tema da liquidación do contrato finalizado, así como das amortizacións polas inversións, falta de impulso que fai que os remanentes vayan á amortización de deuda, sen esquecernos de que leva 9 meses para elaborar unha ordenanza sobre telefonía móvil e que non é capaz de dar conta do recado. A ordenanza que foi aprobada, bueno, a ordenanza non, foi aprobada instar o Concello a que elabore esa ordenanza. Barrios, parroquias, mobilidade obra urbana, repartidos basicamente entre dúas concellerías expertas en estes 2 anos en prometer cousas, anuncialas varias veces, que logo non se ven feitas, salvo o asfaltado da calle Cruz Gallastegui, absolutamente deteriorado, que mellor que non se vira. Unha absoluta paralización, 2 anos para licitar campos de fútbol, para licitalos, campos de fútbol, ou para facer un parque. Decenas de anuncios, rodas de prensa, algunha das cuales vostede debería sentirse avergoñado de algunha roda de prensa das que se deu, non? E ata tal punto que algún consello parroquial xa decidiu sinceramente pasar do concelleiro de turno. Do concelleiro de Persoal e Patrimonio moito non hai que decir. Non sei se iso é bo ou malo, non? Pero será porque tampouco é capaz de arranxar algúns temas, como o tema de Pasarón, e o que si hai que achacarlle que é autor dunha nova proba psicotécnica da que el mismo manifestou en comisión que non cree nesa proba e da que todavía estamos a esperar que nos convoque a unha famosa reunión cos autores intelectuales da proba onde nos sigan a convencer das bondades desa proba. Por lo tanto, fraco balance. En deportes tamén o balance é realmente escaso, non? Como xa dixen antes, a importancia dos eventos deportivos de nivel reduciuse, algúns por caprichos seus, señor alcalde, algúns por caprichos seus, e asuntos como o Consello Municipal do Deporte todavía estamos a espera de que se nos presente un borrador para traballar sobre ela, a pesar da boa disposición que mostramos, polo menos desde o punto de vista do Partido Socialista, para traballar sobre o futuro Consello Municipal do Deporte. Sinceramente, eu penso que a situación da Concellería de Política Social foi a que actuou como detonante, porque é tal o grado de deterioro que se vive nos servicios sociales que é vos populi que ia a reventar. Ia a reventar. A xestión era tan deficiente e con tantas lagoas que incluso nos obrigou a traer algunhas iniciativas a este pleno donde se retratou a verdade da política social de Pontevedra antes un modelo a imitar e ora camiño da desfeita. E como responsable de todo isto, vostede, que é unha persona ao que lle reconozco inteligencia política, deuse conta de que as cousas non iban ben. E provocou vostede unha crise no seu goberno de un tamaño como non provocara vostede nunca. Está nas súas competencias, por tanto, nós evidentemente non a discutimos. O que sí, visto este panorama, o que queremos saber é como vai a artellar vostede o novo goberno e as novas funcións para que esta situación que se provocou durante 2 anos de parálise absoluta pois non siga producíndose e veamos algunha das cousas que vostede prometeu nestos 2 anos que lle quedan a vostede de mandato hasta o 2019. Nada máis, moitas gracias. Señor Agustín Hernández, ou Fernández, perdón, Jesús.
Vou a decir moi pouquiñas cousas, moi brevemente. En primeiro lugar, que me sinto orgulloso de todos e cada un dos concelleiros e concelleiras e do seu traballo. Absolutamente de todos. Do que estaban facendo e do que van a facer no futuro. Con toda a confianza do mundo. Fixe unha remodelación, polos motivos que se explicaron públicamente, maioritariamente, por dúas cuestións. Unha, porque hai concelleiros que teñen outras responsabilidades e, polo tanto, era conveniente que baixaran a súa capacidade, o seu traballo no Concello, e outra porque tamén hai concelleiros novos que levaban 2 anos e que entendemos que adquiriron a experiencia suficiente para ter máis responsabilidades. Entón, fixen esa modificación, eu creo que, terá que entenderme que o fixen consensuadamente con todo o equipo, porque nós solemos traballar en equipo, vale? Para mellorar o funcionamento do Concello. Sempre queremos mellorar, todo é mellorable. Eu, de ser vostede, non me atrevería a decir cousas que dixo, non? Porque como que era mellor que estuvera caladiño, non? E dito isto, a pregunta que vostede me fai, que é unha pregunta moi concreta, vou a ler outra vez, por máis ser que me enterara mal, dice: interpelación sobre as consecuencias e efectos de cara ao cumplimento do programa electoral da remodelación do goberno municipal. E xa lle digo a vostede que non vai haber ninguna consecuencia, absolutamente ninguna, porque o programa electoral que levamos ás eleccións, coas modificacións, obviamente, que se poden producir durante o mandato, é o mismo absolutamente para todos os concelleiros. Nós temos o mismo programa, todos os concelleiros. O mesmo. Por lo tanto, a pregunta non há lugar. Non vai haber ningunha modificación, porque o programa é exactamente o mismo, porque todos os concelleiros acreditan nese programa. Que, por certo, como que parece que non está mal visto polos cidadáns, non? Dá impresión, non? Por lo menos por algunhas cousas que saliron por aí, non está mal visto, non? Curiosamente está un pouco peor visto, non? A labor da oposición, pero, polo tanto, non hai máis resposta, non pode haber outra resposta. Se fixo unha remodelación porque consideramos que era necesaria polas circunstancias que se produciron. Desde logo, o intento é mellorar o funcionamento, obviamente, porque nos faz unha remodelación para eso. Vaise ver, obviamente, de aquí a final de mandato. E se usted ten algún problema do cumprimento do noso programa, non se preocupe, porque vai cumplirse exactamente igual este quen estea de concelleiro ou de concelleira. Porque o programa é o mismo para todos. Eu non sei se os demais grupos ou vostedes teñen un programa diferente. Eso eu non me atrevo a decilo, nin quero decilo, nin opino sobre a cuestión. En todo caso, reitero que o programa noso é o mismo e se vai a executar na medida do posible. Na medida do posible. Que, polo momento, eu síntome satisfeito da execución dos programas, maioritariamente. Hai unha cousa que é moi complicada de executar, pero polo demais vamos executando bastante ben. Gracias, señor alcalde. Bueno, aínda que non esperaba moito máis de vostede nesta contestación, non no que é a xestión do goberno, non esperaba moito máis de vostede, non deixo de sentir certo grado de decepción. Non? Porque, a ver, non é que eu teña un problema co cumprimento do programa, o problema teñen os ciudadanos se vostede non o cumple. Eu creo que fixen aquí un recorrido importante explicando que leva vostede 2 anos gobernando sin cumplir o seu programa. É dicir, sin facer aquilo que vostede lle prometeu aos cidadáns. Por certo, non se crea vostede todo o que lle contan. Non vai a ser. Lle dixen en un momento, en outra ocasión, memento mori. Teña vostede en conta sempre eso. Sempre teña vostede en contra eso. Por tanto, o tema non é que a min me decepcione ou non me decepcione. O problema é que a pregunta era si vai a cambiar, si os efectos desta modificación, desta crise que vostede provocou, porque vostede mesmo entende que se pode mellorar, é dicir, que as cousas non iban todo ben que tiñan que ir,
todo ben, entón, por eso se fai, para que mellore. E eu xa entendo, son as súas competencias, e vostede, que é unha persona intelixente, dase conta de que a cousa non arranca. Non arranca. Lle acabo de facer un relatorio, non sei se me escoitou ou non me escoitou, pero é que en estes 2 anos, concellería por concellería, non fixeron nada. E vostede deuse conta, o cual, por outra parte, é de agradecer, é de valorar, que vostede se dera conta de eso. Pero o certo é que non fixeron nada. Vostedes están absolutamente paralizados. Viven na parálise. E a pregunta non é sobre o seu programa electoral, sino as repercusións que o incumprimento ten sobre os cidadáns de Pontevedra. Porque vostedes se presentaron ás eleccións e os cidadáns o valoraron polo traballo feito, pero tamén polo que prometeron facer, polo que dixeron que iban a facer. E a estas alturas seguimos sin ver nada de eso. O contrario, imos para atrás. En algúns temas imos para atrás moito. Imos para atrás moito en algúns temas, non? Temas como o da promoción económica da cidade, por exemplo, estamos indo para atrás, pero a marchas agigantadas. Só hai que ver como está a cidade. E só hai que ver como os plans e proxectos que vostedes están intentando executar e que non son sequera capaces de executar. Por tanto, a ver, eu entendo que vostede lle moleste, porque lle molesta moito contestar as preguntas, porque ao mellor non ten relato, ou ao mellor está cansado porque é unha hora tardía, ou ao mellor isto, se o fixéramos nunha xunta de portavoces convocada por vostede para explicar estes temas aos portavoces, pois o hubiéramos arreglado tamén. Pero, bueno, que, por certo, para esas cosas tamén están as xuntas de portavoces, según o regulamento orgánico. Bueno, en todo caso, non se falou aquí das promesas que se fixeron, non se falou aquí do pexón, nin da reactivación económica, nin de como se vai a actuar sobre os barrios sobre os que non se está actuando. Por exemplo, non se falou do saneamento sobre o que non se está actuando, temas importantes para as parroquias, nin sobre as infraestructuras deportivas, que sigue sin haber. Por lo tanto, creo que hai unha especie de catatonia política na súa actuación que a nós nos preocupa. E lle digo outra cousa, a algúns ciudadanos máis tamén lle preocupa, A algúns ciudadanos máis tamén lle preocupa, por moito que a vostede lle digan que non. A algúns ciudadanos máis lle preocupa. Viven vostedes de anuncios. Son vostedes expertos en anuncios, que logo nunca se materializan. Eu xa non sei cantas veces levan anunciado vostedes que van a actuar sobre o Carballo de Santa Margarita. Poño un exemplo, podo poñer 50 máis. Pero o PowerPoint do Carballo de Santa Margarita xa saliu unhas cuantas veces. E seguimos así. Entón, eu lle recoñezo que o seu equipo de propaganda é do mellor do Concello. Do mellor. Pero de eso non se vive. Eso está ben para vostedes, pero os cidadáns necesitan máis cousas. Vostede lle prometeu aos cidadáns, lle prometeu cousas no seu programa electoral. E non as está cumplindo, e a nós preocúpanos. Preocúpanos porque afectan a calidade de vida e o benestar das persoas. E esa é a pregunta. Vostede non a quere contestar. Vostede di que vai a seguir igual, que o programa vai se cumplir, que, home, só fastidiaría. De todas formas, o programa electoral do BNG de Pontevedra non é exactamente igual que o programa do BNG a nivel nacional de Galicia. Falo por eso da remunicipalización do servicio da agua. Falo por eso da remunicipalización do servicio da auga, entendes? Entón, bueno, alguna variación sempre hai, non? Entón, decepcionante como estes 2 anos, non podía ser outra maneira. Señor Agustín Fernández, pasamos ao punto seguinte, que é de preguntas. Punto preguntas. Hai unha pregunta da señora Rey. Son 2. El día 16 de mayo, Prosagal solicitó permiso para recorrer las calles de Pontevedra con un vehículo con megafonía, anunciando la marcha del día 18 de mayo contra el cierre de camas del CHOP. El permiso fue denegado y la pregunta es ¿por qué? Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde, pois as razóns polas que foi denegado están na propia resolución denegatoria. Non hai, vamos a ver, ese tipo de iniciativas, agasas que están contempladas en campañas electorais, outro determinado de cousas, casi nunca se aceptan
porque, polo molesto que supón que unha megafonía ande circulando por determinadas zonas da cidade, pero se presenta un plan acompañando a solicitude de por que zonas vai a ir, o estudia a Policía Local e así sí que se autorizan normalmente. Casi sempre é por falta de información na propia solicitude. Sí, el 22 de septiembre del 2015 se aprobó en sesión plenaria una moción conjunta de todos los grupos municipales sobre las personas refugiadas, donde se recogían diversas propuestas. Posteriormente, en prensa, se anunció que en el plazo de un mes se diseñaría un plan de acogida. En marzo de este año, la señora Carmen Fouces insistió en, y cito literal, tenemos un plan perfectamente estructurado. Y la pregunta es, ¿dónde está ese plan? Señora Fouces, brevemente. Contesto eu. Imos vernos, estamos traballando con entidades de refugiados que xa teñen preparados os plans perfectamente diseñados de acollemento escolar e demais, e non temos máis que decir, temos plans máis que sobrados feitos. Hai máis preguntas? No? Sí? Hai unha terceira pregunta. ¿Podré? Pois fale, fale. Que se está hablando con distintas asociaciones, también lo anunciaba la prensa, pero yo pregunto dónde está el plan que se iba a redactar un mes después del 22 de septiembre de 2015 y que en marzo de este año se aseguraba, insisto, que está en prensa escrito, tenemos un plan perfectamente estructurado. Yo quiero acceder a ese plan, pero no sé dónde está. ¿Pero dónde? Sí, señora Fouces, yo sé buscar y sé preguntar. Y tengo una documentación donde se me dice desde el Gabinete de Alcaldía que no existe ningún referido a la información que solicito e a SEMADE indícolle que, según dos datos facilitados por los Servicios de Bienestar Social e Educación, tampouco existen estas dependencias expediente algún. Sei buscar, pero non sei onde máis. Non sei se na súa casa, pero aí non o podo pedir por escrito. Moitas grazas, señora Rei. Algúnha outra pregunta? Non hai máis preguntas. Rogos? Señora Beigón. Gracias, señor alcalde. Muy brevemente. Desconozco los motivos por los que los integrantes de Marea han abandonado el Pleno. En cualquier caso, considero poco elegante que se hayan ido sin dar una explicación. Para que se entienda el ruego y muy brevemente, comentar que en el Diario de Pontevedra del 6 de noviembre un titular reza «El Concello extenderá su modelo de plataformas peatonales a la calle Lepanto». Y en el primer párrafo cita textual. El objetivo de la obra es igualar el nivel de la calzada con el de las aceras y así mejorar el tránsito de peatones que dispondrán de más espacio para desplazarse por esa zona. Esto, repito, es el 6 de noviembre y ahora voy a leer otros enunciados del 7 de mayo de otros medios de comunicación. Los vecinos de Lepanto dispuestos a iniciar actos de protesta tras 20 años sin reformas en la calle. Este es el primero. Segundo, vecinos y comerciantes barajan movilizarse tras 20 años sin reformas en la calle Lepanto. Otro, nos sentimos olvidados, marginados. Otro, se anunció una reforma similar en el 2015 a los viales anexos. Otro, vecinos y negocios crean un frente común para la mejora de Lepanto. Señor Lores, veo que los vecinos ya se empiezan a rebelar. Y ya no hablemos de la iniciativa presentada por los compañeros de Marea, que en el Concello, para que el Concello busque un acuerdo con los propietarios de la parcela de la Rúa da Feira, que permitiría unir la calle Lepanto con la Plaza de Barcelos, donde el señor Bará manifestó su deseo de tratar de dialogar con los dueños para reurbanizar sus terrenos y permitir una nueva vía de comunicación para coches y vehículos hacia Barcelos. La respuesta del concejal actual, del señor Gómez Xunqueira, don Demetrio, ha sido: se os veciños queren unha xuntanza non teñen máis que solicitala, seguro que poderemos tela. Esto a mí me parece un pouco insultante y propio de él, que es una persona normalmente respetuosa.
pero lo voy a disculpar porque, bueno, pues ha asumido recientemente todas las competencias en estas obras, en obras, tanto en el área urbana como en el rural, así como en transporte e mobilidad. Despois tamén el señor Gómez Unqueira apunta: as cousas teñen os seus ritmos e seguro que os veciños o entenden. El ritmo, claro que lo entienden. Lo que pasa es que ustedes circulan con el freno de mano metido. Y otra cosa, y tanto como comprender, llevan 20 años comprendiendo esta situación. Por lo que yo el ruego se lo dirijo, señor alcalde, al señor Gómez Unqueira, para que, por favor, atiendan las demandas de los vecinos, que son realmente justas, necesarias y prioritarias, y aunque no puedan hacer la obra en este momento, sí les den una fecha. Y ya para terminar, el segundo ruego, dado que hemos comprobado que cada vez que le presentamos un ruego sobre las demandas que presentan los vecinos de la calle Castelao, hacen exactamente lo contrario, el ruego que le quiero hacer al Gobierno es que, por favor, no pongan los contenedores de basura en la citada calle. Muchas gracias, señor alcalde. Señor Abigón, en todo caso, é difícil de entender a posición da oposición a veces, non? Porque estuveron durante 2 ou 3 anos, agora xa cambiaron, non? Que non facíamos máis que facer aceras, que non hacíamos máis que gastar en cemento, que gastar en non sei cuántas cosas. Era increíble, que había que hacer outras cosas. E ahora, de repente, levamos 3 meses ou 4 meses donde todas as rúas hai cargadas ao mesmo momento. Bueno, pode estar tranquilos os veciños da calle Lepanto e outros veciños, porque hai moitas calles que necesitan actuacións, porque nós entendemos que moitas calles necesitan actuacións, non Lepanto só, a Santiña, o Rouco, o Orgullón, hai moitas calles, porque claro, son centos de calles as que ten Pontevedra. Eu creo que nestes 18 anos, non sei, porque non botei a conta, pero probablemente máis de 100 calles se renovaron desde abaixo arriba, como debe de facerse. Como debe de facerse, cambiando ya os servicios, cambiando ya agua, metendo ya novos servicios, etc. Claro, non chegamos a todos os sitios. En todo caso, eso sábeno perfectamente os veciños do Rouco, sábeno perfectamente os veciños de Lepanto, polo tanto, chegaremos a facer esas cousas, non? Eu o rogo admito, obviamente, me parece espléndido. E tamén me parece espléndido que a oposición, e sobre todo o Partido Popular, pois que tamén chegue a entender que é necesario facer o que estamos facendo, que é renovando toda a ciudad, mellorando a calidade de vida, eliminando coches, ampliando zonas peonís. Benvidos ao modelo Pontevedra. Moitas grazas. Hombre, se non hai ningunha pregunta máis, ningún rogo máis, levántase a sesión. Moitas grazas a todos e a todas.